Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agrova, en el término municipal de Bayona, Pontevedra, a 270 metros sobre el nivel del mar, en una zona verde, de gran belleza y libre de toda contaminación. A pie de manantial se sitúa la moderna planta de envasado, con un proceso de embotellado totalmente automatizado para mantener la pureza original del agua y asegurar la adecuada conservación de sus propiedades naturales. Disponemos de 3 líneas de envasado, 2 para el envasado PET y 1 para el vidrio. Aguasana está plenamente concienciada y comprometida con el medio ambiente, cuidando los manantiales y su entorno de forma sostenible y contribuyendo a la correcta gestión de sus envases, utilizando el vidrio y el PET que mantienen las cualidades del agua inalterables y además son reciclables. Las principales características de Aguasana que la diferencian de otras aguas envasadas son su débil mineralización y su bajo contenido en sodio. Aguasana no solo quita la sed, te cuida. Doña Alexandra Fernández Gómez, que xustifica a súa inexistencia e delega a emisión do seu voto para esta sesión plenaria na deputada doña Ana Belén Pontón Mondelo. E permítame tamén que antes de comenzar saúde a quen nos acompaña hoxe na tribuna, que son representantes da Fundación do Secretariado Xitano, que asisten porque leeremos despois unha declaración institucional, tamén unha asociación universitaria de Ourense Global, do campus de Ourense, e tamén a todos os invitados, entre os que están hoxe algún alcalde das comarcas de Ourense. E, sin máis, empezamos. E o primeiro punto é, tal como se acordou na Xunta de Portavoces, preguntas para resposta oral do Presidente, e as comezamos ca pregunta de don José Ramón Gómez de Esteiro, portavoz do Grupo Socialista. Grazas, señor presidente. Bos días a todos e a todas e tamén ás persoas que nos acompañan nesta sesión plenaria. Señor Rueda, está Galicia entre as economías máis dinámicas de España? Eu penso que non estamos nese camiño, non? E nese camiño que non estamos, quen salen máis perxudicados son os traballadores, as traballadoras e as familias do noso país. Salarios que son máis baixos que o resto de España, menos oportunidades e un coste da vida que non se compensa con esas subidas salariais no noso país. España crece e crea emprego en torno a un 2,5%, Galicia xusto a metade. E cando falamos de baixar as cifras do paro, cunha baixada notable no resto de España, aquí apenas chegamos ao 4% desa baixada do desemprego. En materia de salarios, Galicia está entre as comunidades que peores salarios ou que menos suben de toda España. En definitiva, aquí traballas igual, pero se cobra menos. E a pregunta que toca hoxe é, ese é o seu modelo, señor Rueda? Porque co seu modelo a xente marcha do noso país. Levamos estancados 10 anos en 2,7 millóns de galegos e galegas. 10 anos. Mentras en España medrou a población un 25%. Un 25%. Voulle dar outro dato. Hoxe temos menos poboación en Galicia que cando vostede e Feijóo chegaron ao goberno da Xunta alá polo 2009. Menos poboación que fai 17 anos. Marcharon de Galicia 500.000 galegos e galegas. Sonlle datos do IGE, non son datos do Partido Socialista. E, por outra banda, temos unha poboación cada vez máis envellecida e cada vez máis dependente dunha poboación exterior que chega ao noso país. Ese é o seu modelo, é o modelo que defende vostede, señor Rueda. Eso é o que debe contestar no día de hoxe. Como hoxe tamén ten que contestar que modelo ético de goberno defende. Hoxe a ética non forma parte da súa forma de gobernar. Aproveitar o falecemento de 3 persoas, de 3 edís, en menos dun ano para acceder á alcaldía, lle parece un comportamento ético, señor presidente?
nunha cidade como en Lugo, onde se leva gobernando durante 27 anos por alcaldes e alcaldesas socialistas e onde ao final o Partido Popular non lle saen as contas. O sabe vostede, o sabemos todos e todas nesta Cámara, e o que é máis importante, o sabe a imensa maioría da poboación da cidade de Lugo. Gobernada por bons xestores, sí, pero sobre todo por boas persoas. Persoas que defenden e gobernan dende a decencia. Que ética hai nun político que mira unha familia en loito e dice: esta é a miña oportunidade? Si esa moción de censura prospera, será avalada polo Partido Popular de Galicia e polo Partido Popular de Lugo, apoiándose nun tránsfuga compañeiro dos falecidos. Por iso vostede, señor Rueda, hoxe ten que elegir. Ten que elegir entre a inmoralidade de avalar unha moción de censura ou a decencia de desautorizala. Inmoralidade ou decencia, señor Rueda. Vostede elixe. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Saúdo a todos os invitados que nos están vendo na tribuna. Señor Besteiro, por que disimula? Que dedicoulle, non sei, 40 segundos a falar das potencialidades económicas de Galicia e os supostos desastres que son vostedes se producen e entrou no que realmente lle interesan, que son as potencialidades ou as non potencialidades do Partido Socialista. Señor Besteiro, a inestabilidade en Lugo empezou na vostede, a ten sentada a súa dereita. A alcaldesa que se presentou perdeu as eleccións e aos 7 meses deixou a alcaldía de Lugo. Aí empezou a inestabilidade de Lugo, señor Besteiro. Se hai que fuxir porque non se ven moitas posibilidades ou hai inestabilidade, ese é o seu problema, señor Besteiro. As desgraciadas mortes que despois se produciron non poden servir para que vostede ora ven a apelar que o alcalde é boa persoa, que por que lle facemos eso, onte falaba de transfugismo. Por certo, se o fan vostedes en Noia, como fai un socialista, está ben. Se o facemos nos en Lugo, como non somos socialistas, hai que decir todos os disparates que están dicindo. Señor Besteiro, aprenda as regras do xogo democrático e se todo se lle vai das mans, como parece que se lle vai, é o seu problema, non é problema do Partido Popular. E, polo tanto, se agora empezan a ver que a inestabilidade que ven de moitísimo tempo atrás e que, insisto, vostedes empezaron os 7 meses de legislatura, agora o Partido Popular, que se quedou a moi poucos votos da maioría absoluta no Concello de Lugo, ten todo o dereito a, cando menos, intentar resir e endereitar unha cidade que necesita ser ben resida e ben endereitada. E dito isto, mire, supoño que lle interesará falar das potencialidades económicas, falar en serio. Vostede di que levamos estancado non sei canto tempo. Oiga, crecimos 35.000 habitantes nos últimos 4 anos. Sabe vostede que Galicia está conversando cada vez máis, que Galicia ten cada vez millores cifras económicas. E mire, que me faga vostede esta pregunta, que foi a Madrid a pedir que non se lle deran cartos europeos a proxectos industriais en Galicia, cartos que ao final van quedar nun caixón e non lle aproveitan a ninguén. Vostede que foi a Madrid a decir que desenchufaran da potencia eléctrica a súa provincia, con tal de atribuirse non se sabe moi ben que mérito. Vostede que está aplaudindo coas orellas que agora mesmo pola porta de atrás o goberno intente volver a quitarnos esa competencia que lle ganamos no Tribunal Constitucional, que vostede non tuvo nin o coraxe de acompañar o seu ministro o día que firmamos a transferencia. Sí, deixounos solo. Vostede que está aplaudindo que Galicia pase de ser a terceira comunidade que máis financiamento ten co sistema actual e non é dabondo, a ir a cola con criterios que nos perxudican absolutamente, e vostede está encantado. Ese sistema
que propuso a que era a candidata socialista en Andalucía. E ven aquí a preguntarnos se Galicia está aproveitando todas as súas potencialidades. Digo, mire, facemos todo o que está na man dun goberno serio. Se o goberno central botar unha man, as cousas poderían ir moitísimo mellor, ya aseguro, señor Besteiro. Mire, ten a triste realidade, vostedes despois se extrañan porque teñen os resultados electorais que tiveron nas últimas autonómicas, porque teñen as perspectivas electorais en Lugo e no resto de Galicia que teñen agora mesmo, pois por cousas como esta. E alá vostede, mire, nós imos seguir traballando a aproveitar todas as potencialidades industriales que ten Galicia, a pesar da súa oposición e das súas malas artes co seu goberno en Madrid. Imos seguir atraendo investimentos. Agora empeza unha viaxe a China con esa finalidade. Espero que vostede este de acordo. Imos seguir potenciando unha educación da maior calidade posible e, en definitiva, imos seguir traballando para que Galicia siga medrando económicamente. Se usted mirara menos para Madrid, para Moncloa, que non lle va a agradecer nada, e mirara máis por Galicia, probablemente lle iría moitísimo mellor. Máis nada, moitas gracias. Réplica, señor Besteiro. Moitas grazas, señor presidente. Bueno, vexo que xa ten un jet lag, pero anticipado, non? Porque falar desta cuestión da moción de censura e chamarlle xogo democrático é chamarlle... hai que ter valor para chamarlle isto xogo democrático. Con un Concello, por certo, cos orzamentos realmente aprobados, fai nada, non? Vostede, que sempre foi o adalid da preocupación da estabilidade por ter orzamentos, agora resulta que iso é un Concello que está inestable. Alá vostede. Eu lle facía un planteamento, primeiro, os planes económicos, e non soupo que contestar. Que pasa? Porque non medramos ca poboación que deberíamos medrar. É necesario que incrementemos a nosa poboación, porque senón o condicionante económico será moi alto, non? E en materia ética, creo que non lle sorprendería que lle fixera a pregunta, porque para valores e para ética vostede ten que demostrar o que é presidente da Xunta de Galicia. E para iso nós queremos saber cales son os valores que defende. E evidentemente a iso tampouco contestou, como nos ten acostumbrados a contestar cousas diferentes do que se lle pregunta. Por iso non sei de que se extraña cando lle preguntamos un tema que hoxe é capital no noso país sobre o comportamento ético de unha formación política frente a unha moción de censura. Sigo insistindo no mismo. A vostede lle parece ético aproveitarse da morte de 3 concelleiros para chegar á alcaldía? Lle parece ético? Foi capaz de contestarme a eso? Nin tampouco eso. Me parece que eso resolve claramente calas son as súas prioridades políticas. E por eso fala de xogo democrático. Porque para vostedes isto é un xogo democrático no que non hai límites. Por iso lle falo das boas persoas. Porque as boas persoas teñen conciencia. E esa conciencia lles fai levar a cabo, poñer en práctica que ten límites na súa acción política. E cando un non ten límites... E cando un non ten límites para chegar ao poder, que pensa que vai facer cando goberne? Non ter límites tamén. Esa é a súa forma de actuar do Partido Popular e é algo que os sancionarán os cidadáns na cidade de Lugo. Por iso a pregunta sigue sendo a mesma. Señor Rueda, vostede que elixe, inmoralidade ou decencia? Esa é a súa elección e o que ten que contestar, señor Rueda. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, señor Besteiro, nesta segunda quenda xa nin disimulou. Da situación económica de Galicia vostede foi o que lle interesou. A que se poden quedar sin unha alcaldía que, insisto, vostedes tiñan unha alcaldesa coas eleccións perdidas e a cambiaron aos 7 meses. E agora me di que... É verdade que dubido moitísimo que vostede crea o que está dicindo. De logo a xente non lle cree. Que resulta que a morte de concelleiros propiciou que entrara na lista unha persoa que vostedes meteron na lista. Pero cando a meteron xa sabían que non podía entrar.
Pero se dá conta do absurdo que é, señor Besteiro. Claro, o do transfugismo só o retirou porque o mellor cando dixo onte non se acordaba do que vostedes fixeron, e non o fixeron máis hitos porque non poideron. Que senón non hai ninguna dúbida. Ese é o Partido Socialista, verdade? Por certo, o sinónimo de estabilidade é ter aprobados os orzamentos. Como lle escoite o señor Pedro Sánchez, tena clara, señor, tena clara. Está moi ben saber eso. E mire, vostedes que están gobernando a Diputación despois do birli-birloque ese que fixeron, co apoio de que mo están facendo e que me fal de ética, mo pon tan fácil que, mire, voulle deixar pasar esta oportunidade porque que me poía tan fácil, señor Besteiro, que vostede teña o morro de falar aquí de ética, referíndose a Lugo, e tendo como teñen a Diputación, é increíble e os delata perfectamente, señor Besteiro, os delata. Mire, eu sí que vou aproveitar para falar de economía de Galicia. Proxectos industriais, non imos deixar escapar ningún que cumpra e que teña posibilidades, se vostede non se encarga de desmontalo outra vez, de tirar para diante en Galicia. Oiga, se temos a mellor conselleira de Industria en 30 anos, presidente provincial do PSOE na Coruña dixit, que pasa? Que non ten ni idea do que di? Que pasa? Que está mentindo? Ou pasa que alguén coherente que non lle importa decir as cousas cando son así? Que vai facer vostede? Chivarse a Pedro Sánchez de que hai un representante socialista aquí que di que a Xunta fai as cousas ben, como así as facemos. Mire, é o mesmo que cando asinamos o pacto co Afegán e vostede empezou a criticalo, asinado por un presidente socialista. Vostede lidera o Partido Socialista ou vai no reventar por dentro? Teña cuidado, teña cuidado que o mellor pode empezar a ter rivales femeninas que dixeron que viñen a Galicia e aínda non sabemos a onde van vir. Sí, ríase moitos que están detrás de vostede que son socialistas, non se ríen tanto, non se ríen tanto. Mire, falei antes de que queremos potenciar a industria, o ensino, a formación profesional, ese pequeno milagro que estamos impulsando entre todos. Vou facer un anuncio. Galicia, estamos coa lei de educación digital en Galicia, vai ser a primeira comunidade autónoma que regule os exames virtuais no ensino público non universitario con sistemas biométricos que garantan a autenticidade dos resultados. Parecelle unha parvada? Pois non, vostede está, é que ten a cabeza noutra cousa. Está en Lugo, nas súas historias que nos está contando, pero isto é educación do futuro. E por aí imos seguir tirando. E isto garantiza que medremos económicamente. Garantiza que as cousas vayan cada vez millor. Con moitísimas dificultades, nun contexto moi complicado, Galicia sigue medrando. Galicia sigue tendo bons datos económicos. Mire, por resumilo, e remato xa, señor presidente. Nós queremos potenciar Galicia e vostedes fan todo o posible para desenchufala. Non van a poder. Señor Besteiro, aínda lle queda tempo. Xa houbo outros como vostede no seu posto antes no Partido Socialista, xa ninguén se acorda onde están. Houbo outros representantes socialistas noutras comunidades autónomas, estamos vendo agora. Ao final os van a sacrificar a todos para seguir beneficiando a unha sola persona. Vostede verá como quere pasar a historia, como un máis que deixou o Partido Socialista nos concellos e no goberno autonómico, no Parlamento autonómico, prácticamente a cero, ou con unha persona que no último momento deuse conta o que había que facer e, como di o seu líder, o seu xefe, ao final se pasou ao lado correcto de historia. Véñase ao lado correcto de historia que onde están a maioría dos galegos. Máis nada, moitas gracias. Pregunta de doña Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Moitas
Moitas grazas, señor presidente. Benvidas as persoas que hoxe nos acompañan. Señor Rueda, quería hoxe empezar dándolle algúns datos. 60.000 millóns de euros. Este o coste anual na corrupción na que, por certo, o Partido Popular ocupa un lugar destacadísimo. 122.000. Son as horas extras gratuitas que cada semana, señor Rueda, fan os traballadores e as traballadoras deste país. Nin as cobran con salarios, nin tampouco con días libres. Estamos falando de unha fraude de 160 millóns de euros cada ano. 666. Son as persoas falecidas en accidente laboral entre os anos 2014 e 2025. Galiza é a cuarta con máis mortes no traballo de todo o Estado. Pero nin o custe da corrupción, nin a fraude das horas extras, nin tampouco o custe que significa esta altísima mortalidade laboral lle preocupa ao señor Rueda. A súa medida estrela é perseguir por terra, mar e aire os traballadores e traballadoras de baixa porque, segundo vostedes, son magos e baleantes que finxen estar enfermos. E, de paso, coas súas medidas, o que fai é cuestionar a profesionalidade dos traballadores e das traballadoras da sanidade pública. Galiza, señor Rueda, é a segunda comunidade con menos baixas de todo o Estado. Vou a repetir o dato. Galiza é a segunda comunidade de todo o Estado con menos baixas e este non é un dato do BNG, é un dato da AIREF. Pero, a pesar de isto, aí está vostede criminalizando os traballadores e as traballadoras para tapar a súa incompetencia política. Porque, señor Rueda, a responsabilidade de que as baixas laborais duren máis é vostede porque ten a nosa sanidade pública colapsada. Temos 21 psicólogos para atender a 400 centros de saúde, pero, segundo o gurú Rueda, a culpa de que as baixas duren moito é dos traballadores e das traballadoras que finxen depresión. Temos as listas de espera en traumatoloxía disparadas, que aumentaron un 76% nos últimos 6 anos, pero aquí ven o gurú Rueda a decirnos que a culpa de que as baixas se prolonguen é dos traballadores e das traballadoras que finxen ter lumbalxia. Mire, señor Rueda, vostede, en vez de reforzar a sanidade pública, o que vai facer é darlle máis poder ás mutuas para que a patronal, as mutuas, que paga a patronal, para que decidan cando estás listo para poder darte de alta. Señor Rueda, a duración das baixas laborais é un problema, por suposto. Sabe por qué? Porque cada día que un traballador ou unha traballadora espera por unha proba, por unha consulta ou por un diagnóstico, é un día máis que empeora a súa saúde e a súa capacidade de recuperación. As baixas son o dereito á saúde. Repítolle, señor Rueda, as baixas son o dereito á saúde. Por iso pregúntolle, vai reforzar a sanidade pública para garantir ese dereito ou vai seguir criminalizando a clase traballadora? Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señora Pontón. Bueno, usted preguntaba por la mellora da vida dos traballadores, xa encontrou outra bandeira, está claro. Ahora falaremos diso, pero xa que empezou tan agradablemente, faltando respeto, como sempre, falando de corrupción, vostede a da piel sensible, eu vou dicir unha cousa, que creo que hai que decilo, vamos, despois vou entrar no tema, pero xa que vostede dedicou tantas sesións de control, tanto tempo nas sesións de control o tema, creo que vou facer un recordo neste momento. Mire, vou a citar, se non lle parece mal, que todo lle parece mal. Cando a xustiza fale e teñamos unha sentenza, será cando dende o BNG faremos valoracións. Isto é impecable,
un respeto enorme a persoas que están en procedementos judiciais. Podríamos decir, está falando que tanto falou del durante tanto tempo de Alfonso Villares? Non. Alfonso Villares vostede o criminalizou dende o principio, o vilipendiou, o zarandeou, dixo todo o que dixo, fixo de Suiza, de fiscal e de todo o que había que facer. Laminou, mandou a tomar vento fresco a súa presunción de inocencia. Que cousa soltou por esa boca, señora Pontón? Entón, se non é do señor Villares, a quen se refire a señora Pontón con estas frases tan respetuosas? Pois se refire a muller do presidente do goberno, que está ás portas dun suizo por 4 delitos. Aí sí que é todo respeto, toda armonía, todo suavidade. E ten vostede o papo de encima decirnos que temos que pedir disculpas. Señora Pontón, vaya morro, vaya sectarismo, vaya soberbia e sobre todo vaya cobardía. Outra vez, tan bravos aquí e tan mansos en Madrid, como sempre, como sempre. E dito isto, imos falar tamén de mellorar a vida dos traballadores. E todo o mundo é traballador, incluso os que vostede vilipendia. Mire, estamos facendo todo o posible. Creo que as cifras avalan. Temos unha taxa de diferencial do paro que mantemos con España, as mellores cifras de emprego dende que hai rexistros, as maiores cifras en cuotas de afiliación. Estamos cada vez máis contratos indefinidos, cada vez máis contratos a tempo completo, cada vez menos fenda salarial, cada vez se reduce máis o paro juvenil. É dabondo, por suposto que non, e queremos seguir mellorando e por iso estamos facendo moitas cousas en formación, as microformacións, o que nos piden os empresarios e os traballadores, a FP, ese pequeno milagro que intenta adaptar o que os rapaces e rapazas queren estudiar e o que demanda o mercado laboral, as permisos de traballo que imos pedir. Supoño que vostede non se porá eso, non se porá de perfil como se puso co litoral, que nos den a capacidade para dar permisos de traballo vinculados a permisos de residencia para que se poidan cubrir esas vacantes, para que a xente veña aquí con oportunidade. E, por suposto, todo isto tamén ten que ir acompañado de vos servicios. Mire, para facer mellor a vida dos traballadores, en Galicia os traballadores pagan menos impostos, acabamos de aumentar o umbral da renda para que os traballadores e traballadoras poidan ter acceso a unha vivenda con protección social, máis recursos de conciliación, as casas de maior, as casas niño, que vostede critica, excepto que vaya a un concello do bloque, que visita unha casa niño feita cunha subvención da Xunta, e esa lle parece moi ben porque está nun concello do bloque. Eso é o criterio da señora Pontón. En definitiva, moitas cousas que estamos facendo. Logo falaremos de asentismo tamén, que está claro que é a súa nova bandeira, que encontrou agora a ver se pode respirar un pouco. Sí, pero que isto que estou dicindo tamén é moi importante para os traballadores. Como vostede solo é o que o seu sectarismo cree que lle dá rédito político, desprecian todo o demais. Isto é moi importante. En definitiva, señora Pontón, servicios fundamentais tamén para os traballadores. Servicios da Xunta de Galicia, porque se son do Estado, bimbolonte, se tes que coller un tren de Renfe, elixe a túa propia aventura, a ver se vai chegar ou non vai chegar a tempo a traballar, pero iso sí, como un servicio do Estado, o bloque, como sempre, caladiño e mansiño. Mais nada, moitas gracias. Réplica, señora Pontón. Señor Rueda, menudo pupurri para non falar de nada. Moléstalle que fale de corrupción. Teño aquí anotado, dixo que é unha falta de respeto. Non, é unha sentenza do Supremo que condena ao Partido Popular por corrupción. O único partido de Europa condenado por corrupción. E mire, cando queira, onde queira e a hora que queira, falamos sobre o seu lamentable comportamento do caso Villares. Pero nada, señor Rueda, vai evitar que hoxe teña que vir aquí a responder sobre a inmoralidade de perseguir os traballadores e as traballadoras por estar enfermos, que do que hoxe vostede non quere falar, señor Rueda.
non lle vou a permitir que pretenda eludir a súa responsabilidade cando estamos falando de algo tan importante. Dixo vostede que íbamos falar despois do absentismo. Absentismo que son as vacacións tamén, señor Rueda. Absentismo é o dereito das nais e os pais a exercer e ter un permiso de maternidade ou paternidade. Iso tamén é absentismo. Sí, porque vostedes son manipuladores da realidade. Sí, e queren confundir ao conxunto da poboación mesturando termos. Porque unha cousa é o absentismo e outra cousa, señor Rueda, é o dereito dos traballadores ás traballadoras a estar enfermos e ter unha baixa, que é o que queren cuestionar con esta infame campaña que están lanzando. Sí, señor Rueda. Que curioso. A vostede, señor Rueda, non lle mereceu ningunha reflexión a fraude das horas extras para os traballadores e as traballadoras, que lle rouban 160 millóns de euros cada ano. Tampouco, señor Rueda, que di preocuparse tanto polos traballadores e as traballadoras, lle mereceu ningunha reflexión que encabecemos o ranking de accidentes mortais no ámbito laboral. Ningunha reflexión. A súa única obsesión agora, señor Rueda, é as baixas, cando Galiza é a segunda comunidade que menos baixas ten por cada 1000 habitantes, 24 por cada 1000 frente ás 34 do Estado. E xa llo dixen, se as baixas laborais son máis grandes é pola incompetencia dun Partido Popular que está destrozando a sanidade pública, retrasando diagnósticos, retrasando probas e, desde logo, sin preocuparse pola seguridade laboral dos traballadores e das traballadoras. En Madrid, fíxense, en Madrid temos a Feijóo dicíndonos que se regularizan a inmigrantes que son violadores e aquí temos ao señor Rueda dicíndonos que os galegos e as galegas son vagos e maleantes porque exercen o dereito a coller unha baixa cando están enfermos. Este é o nivelón do Partido Popular. Menudo nivelón, señor Rueda. Desde o BNG decimos que claro que hai que facer algo, pero o que hai que facer non é machacar os dereitos dos traballadores e das traballadoras, senón protexelos. Por iso propóñolle un plan de loita contra a fraude nas horas extras que lle está roubando 160 millóns de euros cada ano aos traballadores e as traballadoras. Que pasa? Moléstalle, señorías do Partido Popular, que se defendan os dereitos dos traballadores e das traballadoras? Remate, por favor. Señor Rueda, poña en marcha un plan para mellorar as condicións laborais e de seguridade laboral no traballo para que Galiza deixe de estar no ranking desa triste estadística de máis accidentes laborais mortais no noso país. E, en terceiro lugar, actúe no ámbito da sanidade para que deixemos de ter unha atención primaria colapsada ou que se retrasen tanto as probas diagnósticas como está pasando na sanidade. E non utilice eso como unha nova volta de torta para privatizar máis o noso sistema sanitario a través das mutuas que paga a patronal, que agora van a ser quen decidan cando un traballador ou unha traballadora pode estar de alta. Desde logo, señor presidente, tamén presidente do Parlamento. Gracias. Vámoslo ver. De momento non sabemos. Gracias. Terminou o seu tempo, señora Pontón. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Señor presidente, señor Pontón, se acabou a súa sesión de control o presidente do Parlamento tamén, e entonces ahora pídolle que se centre un momento en min. Falando de sesións de control, 4 sesións de control adicoulle vostede
a falar do señor Villares. E agora ventila dicindo cando queira e donde queira. Vaya cobardía, señora Pontón, e vaya injusticia. Sí, sí. Cando non lle interesa falar de algo, cando queira e donde queira, pero non agora. Esa é a señora Pontón. Mire, señora Pontón, xa lle dixen... Xa lle dixen que a mí non me sorprende nada, e supoño que a maioría dos diputados desta Cámara, incluídos moitos dos seus, e a maioría dos galegos, que vostedes que se opoñen a todos, son os do non por sistema, tamén se opoñan a isto. E ademais lle dean a volta e intenten, como sempre, falsear, facer demagoxia. Fala de pupurrí, vostede que me mete as baixas coas vacacións, coas licencias, para intentar confundir, mesturar, decir que queremos prohibir todo. Mire, señora Pontón, este é un problema, pero que non o digo eu, o di a IREF, o di onte o estudio conxunto que fixeron a Universidade de Santiago e a Universidade de Vigo, por que non os escoita un pouco? Eu sei que a vostede lle gustan os gobernos pasivos, inmobilistas, que só miran por eles. Oye, está apoiando un en Madrid con todas as súas forzas, a cambio de nada, é certo, pero ali o está apoiando, por lo tanto, neso está entrenada. Pero aquí somos diferentes, e cando hai un problema temos que actuar. Evidentemente, hai un problema, se están perdendo miles de horas de traballo, en España doble de baixas que na media da Unión Europea, por darlle algún dato que vostede coñece pero que lle importa, bueno, o que lle importa. Está duplicada a duración media de baixas nos últimos anos. Galicia é a segunda comunidade con baixas máis largas e con máis jornadas laborais perdidas. Isto é unha realidade. E ante esta realidade hai que actuar. Hai que actuar en eso e en outras moitas cousas que vostede chama pupurrí. Pupurrí é mellorar a vida dos traballadores. Todas esas cousas que non lle importaron absolutamente nada, porque vostede estaba no seu, na súa nova bandeira do non. Imos a por isto agora, imos tersiversar, imos empezar a decir cousas que non son. Mire, quen fala dos traballadores como vagos e maleantes non son eu, é vostede, repetidamente, dende o primeiro momento, sí, está dicindo, non, é que vostedes dinos, non decimos nada diso, absolutamente. Nos decimos que se perden horas polo asentismo e hai que mellorar o sistema internamente, por suposto, nos procesos sanitarios e externamente. E, por lo tanto, todo aquel que teña dereito, porque está enfermo, porque tenga algún tipo de causa obxectiva, que hai dereito a estar de baixa, que o fai necesario, non é que teña dereito, é que hai que coidalo especialmente. Pero todos aqueles que podan estar cometendo algún tipo de fraude, eso non pode ser. Porque, señora Pontón, vostede está ali moi cómoda sentada, leva xa 25 anos aí sentada e non fala nin cos empresarios, os que demoniza continuamente, volver a facelo agora, pero que empresarios tamén son, aparte das grandes empresas que son moi respetables, vostede foi visitar algunha con gran cabreo dos seus compañeiros, ata os autónomos empregadores que teñen dous traballadores, que teñen un de baixa, teñen a mitad da súa plantilla. Fale un pouco con eles. Ou fale tamén cos traballadores cumpridores, que son a inmensa maioría e que teñen que cubrir as ausencias dos seus compañeiros. Fale con eles tamén. Ou fale... Fale coas administracións que sabemos o que costan cubrir as baixas en plazas que deben ser reemplazadas e moitas veces nin eso se pode. Claro, en gobernos responsables, e temos a señora ministra de Traballo que lle dá todo igual, pois entonces con ela non fale, o mellor fala dentro de pouco, que a ten sentada aí cerca. Mire, señora Pontón, as baixas laborais son un problema e imos actuar. E mire, a maioría dos condutores cumplen as normas, eso non quere decir que non haxa que facer controles de tráfico, a maioría da xente paga os impostos, eso non quere decir que non teña que haber inspeccións tributarias. Mire, a inmensa maioría dos traballadores galegos son honestos e cumpren e están de acordo en que fagamos cumplir as normas. Vai ir vostede tamén contra os traballadores honestos con tal de ir en contra de todo? Este é o seu novo non. Tomamos nota. Vostede non percibe problemas porque aí se está moi cómoda. Os problemas da sociedade galega están, este goberno os vai resolver. Xa sabemos que van chegar moitas mentiras, moitas tersiversacións da súa parte, pero mire, así leva xa vostede 25 anos sentada na oposición. Por algo será. Mais nada e moitas gracias.
Vou dar lectura a unha declaración institucional que me fan chegar os grupos por o Día Internacional do Pobo Xitano e que di: celebramos máis un ano, o 8 de abril, Día Internacional do Pobo Xitano. Unha celebración que conmemora o primeiro Congreso Mundial Xitano celebrado en Londres en 1971, no que se adoptaron os símbolos propios do pobo xitano: a bandeira azul e verde cunha roda vermella e o himno Gelen Gelen. En España foi en 2018 o pedimento do Congreso dos Deputados cando tivo lugar o recoñecemento do 8 de abril como o Día do Pobo Xitano, así como o uso da bandeira e dos himnos do pobo xitano. O Día Internacional do Pobo Xitano é o momento de reiterarnos o noso compromiso como institución, como sociedade, como país, coa plena igualdade dos xitanos e das xitanas. Igualdade desde o recoñecemento da diversidade e do valor e a riqueza que achega ao pobo xitano, que forma parte da nosa historia e a nosa cultura compartidas. É importante reiterarmos este compromiso tras un ano de homenaxes e celebracións 2025 declarado Ano do Pobo Xitano con motivo da celebración do 600 aniversario da chegada do pobo xitano á Península Ibérica. Unha celebración que serviu, sin dúbida, para coñecer mellor o pobo xitano e para lembrar a súa contribución histórica, social e cultural á construción da identidade colectiva do noso país, sen esquecermos un pasado de rexeitamento e discriminación que marcou a historia dos xitanos e das xitanas. Unha vez finalizado este aniversario, as institucións debemos reiterar o noso compromiso para abordarmos os grandes retos que afectan ao pobo xitano: as desigualdades históricas que limitan o progreso, a promoción da igualdade das persoas xitanas, a pobreza, o fracaso escolar, a desigualdade no emprego, a segregación escolar ou a segregación residencial combátense con vontade política e con políticas públicas e con investimentos adecuados. Debemos ir máis aló das declaracións institucionais e comprometernos a garantir os seus dereitos. Levamos 600 anos de historia compartida e, con todo, o pobo xitano continúa a ser o gran descoñecido para o conxunto da sociedade. E é nese descoñecemento no que se basean os prexuízos e o rexeitamento e a discriminación. Debemos avanzar no coñecemento e no recoñecemento do pobo xitano. O 8 de abril, unha celebración a que cada vez máis institucións e persoas se suman ano a ano. Honramos, polo tanto, a memoria do pobo xitano e comprometémonos cunha sociedade xusta, baseada nos dereitos e nas liberdades, nos valores democráticos, na igualdade de oportunidades e na cohesión social, na que non poden quedar fora os xitanos e as xitanas. Vivimos nun contexto de dificultades e de incerteza, pero que non pode supoñer un paso atrás nos avances que demos na garantía de dereitos e de oportunidades para o pobo xitano. Esta conmemoración debe traducirse tamén en medidas concretas para reducir a desigualdade, loitar contra a discriminación e o antisitanismo e avanzar en dereitos, ciudadanía e recoñecemento do pobo xitano. É un día de celebración, é unha oportunidade para coñecermos mellor o pobo xitano. Moitas gracias. Continuamos coa orden do día, textos legislativos, neste caso é a toma en consideración da proposición de lei orgánica para presentar perante o Congreso dos Deputados do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego de transferencia de competencias en materia de aeroporto e de interese xeral á Comunidade Autónoma de Galicia.
Para a presentación da proposición de lei ten a palabra o deputado Paulo Ríos Santomé, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Quédame aquí un segundo, Ana. Quédame un segundo. Pensaba que cando menos o conselleiro do ramo iba a quedar, se ve que o goberno galego non ten interese nesta cuestión. Quen quere, lóxicamente, quen quere unha Galiza pequena, fai estas cousas, non? Grazas, presidente, señorías, esta fin de semana Santiago de Compostela acollía dúas conmemoracións para nós moi importantes, para o movemento nacionalista, pero tamén para todo o país, non? Dúas conmemoracións que falan dunha xeración de persoas, de movementos que soñaban, que loitaron, que deseñaron unha Galiza mellor, unha Galiza máis grande, unha Galiza dona de sí, unha Galiza que non estivese atada polas limitacións que nos impoñen os de sempre. Falamos dos 50 anos das bases constitucionais e falamos tamén da máis que merecida homenaxe en Santiago de Compostela á estatua de Moncho Reboiras. Como decía, dende aquí tamén a noso agarimo, noso cariño a todas estas persoas que loitaron por unha Galiza mellor no seu momento e que agora nos seguimos o seu legado como herdeiros, como herdeiras desas bases constitucionais, dese compañeiro Moncho Reboiras asesinado pola Policía Española no ano 75. E é que reclamar competencias, asumir que somos un pobo, un país maior, adulto, necesitar tamén ser nós quen decidamos sobre as nosas cousas é o que traemos hoxe aquí neste debate de toma en consideración deste proxecto de lei para a transferencia dos aeroportos galegos, porque efectivamente falaba agora antes de quen nos quere ter nunha Galiza pequena, nunha Galiza atada, nunha Galiza sen futuro. A cuestión dos aeroportos está, como saberán vostedes, bastante no candeleiro a día de hoxe da prensa, non só pola decisión infame e criminal que xa debatimos no seu momento de Ryanair de eliminar servizos nos aeroportos galegos de xeito totalmente unilateral, sino tamén por diferentes reunións que houbo entre goberno galego, concellos e representación tamén de AENA, non? E tamén por outra cuestión que nos entendemos moi positiva, que son os acordos que ven chegando o goberno vasco co goberno do Estado, que efectivamente a día de hoxe non cumplen todas as nosas expectativas. É certo, seguramente as do pobo vasco tampouco, pero é un comezo, e é un comezo o que nós queremos tamén percorrer, porque, como decía, salía na prensa, o Lendakari Pradales decía: hasta hoy Euskadi no tenía ni voz ni voto en materia aeroportuaria. Con este acuerdo, Euskadi podrá empezar a participar en la toma de decisiones que afectan a los aeropuertos vascos. Certamente non é unha transferencia de competencias, mais é moito máis do que ten a día de hoxe Galiza. E traio, ademais, estas declaracións do Lendakari a colación, porque tamén quería trasladar a reunión que mantuvo o presidente Rueda. Non parece que sexa importante este debate para el, no marco do foro do Eixo Atlántico celebrado o ano pasado, donde falaba co Lendakari, co señor Pradales, e decía: la posición del gobierno de la Xunta es conocida. La bilateralidad de cualquier otra comunidad rompe el equilibrio constitucional. O sea, por un lado temos a un goberno como o de Euskadi que parece, a priori, vostedes dirán, que é un goberno democrático, que é un goberno que resolve as súas cuestións por vías de acordos, como esas reunións bilaterais, como outras cuestións, e por outro lado temos o presidente da Xunta que di: la bilateralidad rompe España. Esas son as cuestións. Nós non podemos reclamar un aeroporto, as competencias aeroportuarias, porque as competencias aeroportuarias rompen España. Non podemos falar dunha tarifa eléctrica galega porque unha tarifa eléctrica galega rompe España. Non podemos falar dun concerto económico porque un concerto económico rompe España. Señorías, que fragilidade de España, non?
Que fragilidade de España, que hai que estar todo o día negando para que España non se rompa. Cando algo hai que remendalo tanto, eu creo que xa vai a hora de conseguir un traxe novo. Se temos que remendar tanto algo para que non se rompa, creo que xa vai sendo hora de comezalo dende cero, tiralo abaixo e comezalo desde cero. Porque senón atopámonos con estas cuestións. Cuestións as que, por exemplo, decía o señor Calvo, que tampouco tuvo a ben estar hoxe aquí, vendo este debate, que claro, cando falaban nestas reunións de coordinación con AENA, decían, claro, é que nós non temos datos, non temos capacidade de decisión, non temos as competencias, non temos nada, laiábase, non? Pero o de facer xa non lle queda tan ben. E é que, por un lado, temos as declaracións do Partido Popular e de Rueda de que pedir as competencias aeroportuarias rompe España, pero que AENA non se queda atrás. Esa AENA, que a día de hoxe parece que o goberno galego apoia perfectamente todas as... Porque, de feito, decía o señor Calvo que había que unirse a proposta de AENA, que mesmo os concellos tiñan que unirse, que as diputacións tiñan que unirse, non? Que se una todo o mundo para que eles teñan menos chollo que facer, que iso é moi cansado. Pero AENA, ante este paso dado polo goberno vasco, dixo o 27 de marzo do 26, AENA analizará posibles medidas contra o acuerdo Sánchez-Pradales sobre os aeropuertos vascos. Pero neste caso non porque se rompera España, sino por unha cuestión moito máis importante, de moito máis calado. Vostedes poderían pensar, por qué? Porque vai en contra dos intereses do pobo vasco ou mesmo os intereses do pobo español? Non, AENA decía, reacción de AENA. AENA ha reaccionado esta noche y recogiendo las manifestaciones del gobierno vasco considera que se podrían vulnerar las normas y afectar al funcionamiento del modelo aeroportuario español en detrimento de los intereses de AENA y de sus accionistas, non? Por un lado temos que se rompe España e por outro lado temos os intereses dos accionistas de AENA. Os intereses do pobo galego están completamente fora de debate para o Partido Popular e para a AENA. Iso é o que nos deixan as declaracións de uns e outros. E tamén hai unha cuestión, e é que en todo este proceso vemos como o Partido Popular pensa en pequeniño. Unha Galiza que non teña capacidade de decisión, que non teña capacidade de crecemento e que si teña moitos límites. Porque para o goberno de Rueda, os aeroportos, os servizos aeroportuarios non pasan de ser un complemento do turismo. Si vemos calquer tipo de declaracións, mesmo quen acompañaba o señor Rueda, perdón, o señor Calvo, nestas xuntanzas de coordinación, non era alguén da Consellería de Infraestructuras, non era alguén competente en mobilidade, sino que era a persoa encargada do turismo de Galiza. Non vemos que todo o que ten que ver cos intereses da mobilidade da cidadanía galega, que a mobilidade, que o transporte, que é un dereito, pois non tiñan absolutamente ningún peso nesa mesa. Vemos como tampouco se fala do que significa e do que pode significar todo o que ten que ver co desplazamento, co transporte de mercadorías no noso país. Fundamental, algo totalmente fundamental para o desenvolvemento social e económico do noso país, para que os aeroportos, as terminais, as infraestructuras deste estilo son fundamentais para que este sector poida avanzar. Tampouco. Absolutamente nada. Planificación estratégica, ningunha. Planificación de infraestructuras, ningunha. Intermodalidade e conexión de diferentes modelos de transporte cos aeroportos, absolutamente ningunha. Todo o que ten que ver co transporte de mercadorías, nada. Dereito dos galegos e das galegas a unha mobilidade sostible e asequible, absolutamente nada. Turismo, turismo e turismo. Eso para que lles interesa os aeroportos a vostedes, señorías. E ademais, despois vemos como aquí a Xunta de Galiza pide responsabilidades a todo o mundo. Pide responsabilidades a todo o mundo, dille aos concellos que teñen que facer, as diputacións agora tamén se suman e eles sempre se quedan sin absolutamente ningunha competencia, ademais, sin ningún tipo de planificación estratégica. Non, eu recollía, rescataba unha entrevista que fixo o diario ABC o conselleiro, a Diego Calvo, esta mesma semana pasada, e o titular xa é demoledor. Diego Calvo: si una ciudad se empeña en una ruta, a un destino concreto, yo estoy para ayudarla. Pide que todas las administraciones se sumen al incentivo institucional para seducir a las aerolíneas. ¿Dónde está la planificación estratégica da Xunta de Galiza? ¿Cómo que si una ciudad se empeña a Xunta de Galiza por a cartos? ¿Pero qué clase de planificación é esa?
Que clase de seriedade? Porque ten que ver unha infraestructura como son os servizos aeroportuarios, como son os aeroportos, o peso que teñen que ter, como que se unha ciudad se empeña van a facer? Porque a Xunta de Galiza leva tempo instalada nesa mentalidade tamén de confrontar as cidades. E só dixeron en moitas ocasións, si vostedes, referíndose á oposición, que gobernan as cidades con aeroportos, ni siquiera se poñen de acordo, que vamos a facer nós? Como se os concellos tuveran algún tipo de competencia sobre os servizos aeroportuarios, que poden estar presentes, que poden axudar, que poden ter algo que dicir na planificación dos servizos aeroportuarios. Pareceme ben, pero quen ten que ter as competencias, quen ten que financiar, que ten que achegar os recursos e quen ten que ter unha planificación estratégica é a Xunta de Galiza. Non é unha cuestión municipal, é unha cuestión nacional que a Xunta de Galiza deixa en mans dos intereses, segundo a prensa, nos intereses accionistas de AENA e na procura de seguir remendando España. E decía Diego Calvo, lo que planteó la Xunta es que necesitábamos tener datos, porque al no ser los aeropuertos competencia nuestra, no tengo más allá de los que puedan ser publicados. Y estoy seguro que tampoco lo tienen los concellos, ni el clúster, ni los empresarios. O señor Calvo parece que está, por lo menos formalmente, decidido a que a Xunta de Galiza, a que sexamos nós quen teña as competencias sobre os aeroportos. Lóxicamente sabemos que non é certo, porque isto nos leva a unha cuestión fundamental, e vímolo no debate do Estado da Nación, pero que tamén o vimos esta mesma semana pasada na comisión no Parlamento, na comisión primeira, e é esta declaración de incompetencia do presidente da Xunta, ratificada este venres pola directora xeral de Relacións Institucionais e Parlamentarias, señora Vázquez, que decía, isto é unha nota de prensa extraída da propia Xunta, que decía: non se trata de solicitar transferencias en límite, sino de asumir o que honestamente creemos que podemos facer mellor que o goberno estatal. Ou seja, tan autonomistas son vostedes que se pasan polo arco do triunfo todo o estatuto da autonomía de Galiza. Non é cuestión de ter competencias sin límite, é cuestión de coller as que entendamos que podemos facer mellor que o goberno central. E, se vemos, lóxicamente, a hemeroteca, os antecedentes de todo o que ten que ver coa asunción de competencias por parte da Xunta de Galiza, vemos que vostedes, como decía Ana Pontón no debate do Estado da Nación, o que fan é unha declaración total de incompetencia. Non queren competencias porque pensan, porque saben, porque intúen que son tan incompetentes que non van a poder facer nada con ela. E nós decimos todo o contrario. Nos confiamos no noso país. O BNG ten un modelo, e que trae hoxe aquí, de transferencia de aeroportos para decir que somos un país adulto, que somos un país que ten capacidade e que ten vontade para xestionar o noso, que ten vontade para que o que nos afecta aos galegos e as galegas este ao servizo do pobo galego. E vostedes decláranse totalmente incompetentes e prefiren que sexa outro quen lles faga o traballo en detrimento dos intereses do pobo galego e, sobre todo, atendendo os intereses, neste caso, segundo din a dirección de AENA, aos accionistas da propia AENA e nesa cruzada de que non se rompa España, por moito que o resto parece que o intentemos. Pero que nos entendemos, sinceramente, que isto ten que chegar a algún límite. A incompetencia da Xunta de Galiza, o abandono, a deixadez de funcións da Xunta de Galiza ten que ter algún límite, e por iso traemos hoxe aquí esta iniciativa para toma en consideración deste proxecto de lei, para que a Xunta de Galiza realmente espabile, para que a Xunta de Galiza poida decir que o pobo galego quere xestionar o que lle afecta directamente, porque, e con isto remato, vai non moito nunha entrevista, facíame unha pregunta que pode parecer unha pregunta moi básica, pero eu creo que non o é, non? E me preguntaban, e ti, por que és nacionalista? Fundamentalmente, por que eres nacionalista? Non que un pouco a nai do año. E eu decíalle, para empezar, por unha cuestión ideolóxica. Galiza é unha nación e, por lo tanto, ten dereito á súa autodeterminación. Pero, por outra parte, e non menos importante, porque realmente creo, e creo que o fago extensible a todo o meu grupo, que ser nacionalista galego é a mellor forma de velar polos intereses, polas necesidades e pola calidade de vida da cidadanía galega. Vostedes fan todo o contrario. Todo o contrario.
E iso... Ter máis competencias, asumir que somos un pobo adulto, unha nación adulta que quere expresarse no mundo, que quere ter as súas infraestructuras, que quere conectarse co resto do mundo nunha clave determinada, que quere avanzar en todo o que ten que ver co transporte de mercadorías, que quere un dinamismo nas súas cidades e nas contornas das mesmas. Un país que quere medrar fronte a unha Xunta de Galiza que quere un país atado, un país sumiso e que só busca competencias cando sirven os intereses dos seus amiguetes. Esta toma en consideración vai por esa vía. Nos queremos máis unha Galiza máis grande, dona de sí fronte a un Partido Popular da inacción e tamén da incompetencia. Máis nada. Moitas grazas, señor Ríos. O Grupo Mixto declina intervir. Ten a palabra o Partido Socialista de Galiza, o señor Fon. Grazas, presidenta. Bo día a todas e todos. Os gobernos do PP na Xunta foron incapaces durante 15 anos de ampliar as competencias para Galicia. Nun claro fracaso de non querer asumir máis competencias, non estenderon o teito competencial naquelas cuestións que podesen ser relevantes no autogoberno para os galegos e as galegas. A data de hoxe, o Goberno galego ten pendentes de responder sobre o traspaso das autorizacións iniciais de traballo das persoas estranxeiras e tamén da competencia precisamente de aeroportos, aeródromos e heliportos que non desenvolvan actividades comerciais. Tardanza en contestar que demostra o pouco interese. Tampouco foron capaces de lograr acordos concretos co Goberno do Estado en temas puntuais nos que puidesen acordarse medidas concretas de colaboración como no caso dos aeroportos. Pero os desexos non poden confundirse coa realidade da legalidade. Por moito que nesta exposición de motivos trátese de chegar a unha conclusión interesada. En primeiro lugar, a Constitución española establece no seu artigo 149 que o Estado conserva a competencia exclusiva sobre os aeroportos de interese xeral, o control do espazo aéreo, o tránsito e o transporte aéreo. Esta atribución competencial busca garantir a unidade de acción e a correcta coordinación do sistema aeronáutico nacional en materia de planificación, regulación e ordenación da rede portuaria. Neste sentido, é o estar contempladas expresamente como competencias exclusivas estatais. Como principio xeral, ninguna comunidade autónoma pode alterar unilateralmente este reparto competencial nin reclamar para sí mesma a xestión destas competencias. O concepto de aeroporto de interese xeral supón a inclusión do aeroporto na rede estatal e implica a aplicación dun réximen xurídico diferenciado ao do resto dos aeroportos autorizados para operar en territorio nacional. Un aeroporto considérase de interese xeral cando a súa función trascende o ámbito territorial dunha comunidade autónoma ou ten importancia esencial para a conectividade do conxunto do Estado, a defensa nacional, a seguridade aérea ou o tráfico internacional. Na práctica, trátase de aeroportos que garanten a cohesión territorial, faciliten a vertebración económica e social do país e permiten a interoperabilidade coas redes europeas e internacionais de transporte. A cualificación como aeroporto de interese xeral comporta consecuencias directas. En primeiro lugar, a infraestructura pasa a formar parte da rede estatal de aeroportos. En segundo lugar,
A súa planificación debe articularse mediante un plan director aprobado polo Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible. E, en terceiro lugar, a súa xestión corresponde a AENA. A AENA, señorías do BNG, é a sociedade mercantil estatal que administra a rede de aeroportos de interese xeral e a súa función é esencialmente operativa. Administrar as infraestructuras, coordinar as operacións e garantir a prestación dos servizos aeroportuarios básicos. É unha sociedade que o 49% pertenece a accionistas privados e con unha capitalización bursátil ao redor de 40.000 millóns de euros. Como resolvería o BNG esta cuestión? Ademais, sobre estes aeroportos proxéctanse as competencias de outros organismos do sistema aeronáutico estatal. 1. Enaire, entidade pública empresarial adscrita ao Ministerio de Transportes encargada de xestionar a navegación aérea e o control de tráfico en ruta e aproximación. E segundo, a Axencia Estatal de Seguridade Aérea, AESA, entidade gobernamental que exerce as funcións de inspección, certificación e supervisión da seguridade en todas as infraestructuras portuarias, tanto estatais como autonómicas. Estas funcións son indelegables, xa que derivan directamente da competencia exclusiva estatal en materia de seguridade e tránsito aéreo. Cando se fala que unha comunidade autónoma poida asumir competencias, é imprescindible distinguir entre xestión e competencia. A xestión pode delegarse ou compartirse mediante convenios de colaboración ou fórmulas de cogestión dentro do marco legal existente. En cambio, a competencia, entendida como a titularidade normativa executiva sobre unha materia, non pode transferirse plenamente en virtude dun simple acordo político ou administrativo, xa que deriva directamente da atribución exclusiva que a Constitución confire ao Estado. Porén, o que si é xurídicamente posible é transferir ou delegar funcións de xestión operativa, é dicir, aquelas relacionadas coa planificación, explotación e desenvolvemento de infraestructuras sempre baixo a supervisión do Estado e dentro dos límites que fixe a lei. Para iso, o ordenamento xurídico contempla instrumentos de cooperación entre a Administración, como os convenios administrativos, as encomendas de xestión ou a creación de sociedades mixtas de consorcios que permiten unha participación autonómica real sen alterar a titularidade estatal da competencia. Estas fórmulas están reguladas na Lei 40/2015 de réximen xurídico do sector público, que prevé mecanismos de colaboración entre distintas administracións públicas para mellorar a eficiencia na prestación dos servicios. Este é o marco al que se refería o propoñente. Os socialistas somos partidarios destes mecanismos de colaboración. Por iso presentamos no recente debate do Estado de Autonomía unha resolución que instaba a Xunta a desenvolver unha política aeroportuaria con sentido de país e con rigor, solicitando unha comisión bilateral co Estado para acordar un formato novo de coparticipación formal da Xunta nos procesos de decisión, co fin de promover as potencialidades de todo o territorio na captación de rutas e impulsar decisións de conectividade e accesibilidade dos 3 aeroportos galegos. O PP votou en contra desta resolución e o BNG abstívose. Non resulta doado entender a pretensión do BNG nesta proposta, pola súa clara imposibilidade legal e, sobre todo, por pretender que este goberno do PP, tan nefasto na súa xestión, como sempre criticamos,
poidese encargarse ni máis ni menos que da xestión dos 3 aeroportos galegos. O noso portavoz, no debate do Estado da Autonomía, pregúntalle ao presidente Rueda se pensaba que había que pechar algún aeroporto en Galicia. Hoxe, esa mesma pregunta debería respondela o BNG. Non vai a ser que tamén teñan vostedes unha posición de centralidade en materia de aeroportos como xa a tiña Feijóo. O que esperan os gobernos municipais das 3 cidades non é un simple apoio da Xunta en materia de publicidade, cunas cantidades absolutamente irrisorias como as anunciadas polo conselleiro de Presidencia. O que se necesita é unha política de visión de conxunto, con criterio claro, para traer novas rutas que serán as que impulsen aos 3 aeroportos galegos, como xa o fan outras comunidades autónomas como Cantabria e Euskadi. Estamos, por tanto, ante unha proposta imposible de cumplir coa legalidade constitucional e aínda máis imposible de encaixar desde o punto de vista económico dada a configuración como sociedade anónima de AENA. A postura máis sensata é a que propuxemos e facía referencia a que propuxemos nos socialistas no debate do Estado da Autonomía recente. Política aeroportuaria con sentido de país no marco dunha comisión bilateral co Estado que nos permita participar de forma efectiva nos procesos de decisión que esta modalidade si contempla a legislación. Moitas grazas. Moitas gracias. Antes de darlle paso a voceira do Grupo Parlamentario Popular, saúdo e dou a benvida aos alumnos e alumnas de terceiro de ESO do IES Santa Irene de Vigo. Benvidos e benvidas ao Parlamento. Moitas gracias, señora presidenta, señorías, e benvidos tamén aos alumnos que nos acompañan. Hoxe asistimos aquí a un novo lavado de cara dos socios de goberno do Bloque Nacionalista Galego ao goberno de Pedro Sánchez. Din que queren facer unha Galicia máis grande e unha Galicia económica e social. E logo, cando o Partido Popular trae aquí asuntos claves en materia económica e social, votan sempre non. Ese é o Bloque Nacionalista Galego, porque son, como decimos sempre, moi bravos en Galicia, pero moi mansos en Madrid. E veu vostede aquí, señor Ríos, a falar das reivindicacións do País Vasco e do señor Lendakari. Non sei de onde sacou esas manifestacións da AENA. Probablemente da nota de prensa que sacou o goberno vasco, non? Esa é a súa fonte? Non. Pois mire, que eu teño aquí o comunicado da AENA, e o comunicado da AENA di textualmente: el artículo 149.1.2 de la Constitución española atribuye al Estado la competencia exclusiva sobre los aeropuertos de interés general. La red de aeropuertos de interés general, que se considera un servicio de interés económico general, es de titularidad de AENA y su gestión corresponde de forma exclusiva a AENA, estando protegida esta gestión exclusiva por la libertad de empresa consagrada también en el artículo 38 de la Constitución española, por cuya razón no puede suponer una modificación de la red de aeropuertos de interés general. Y dice más, la nota oficial publicada por el Gobierno vasco contiene algunas manifestaciones sobre el acuerdo relativas a la intervención del órgano bilateral en procedimientos que afectan el funcionamiento de las infraestructuras aeroportuarias que podría vulnerar las normas. Isto é o que di a AENA, señor Ríos. Eu lle vou deixar aquí a presidenta para que llo faga chegar, porque creo que está vostede ou manipulando ou non, pero esta é vostede está falando dunha noticia. Eu lle dou a nota oficial de AENA, señor Ríos, a nota oficial de AENA. E falamos, por tanto, de legalidades. AENA rexeitou as demandas de partidos como PNV, como Junts, para ceder á xestión, advertindo que a xestión directa por parte das autonomías é inconstitucional. Señor Ríos, inconstitucional. E, por tanto, decir que veñen vostedes aquí a que? A vender fume. Xa lle acaba de dicir o voceiro do Partido Socialista. Esta xestión que vostedes piden para Galicia é imposible, é de imposible cumplimento porque é absolutamente inconstitucional.
Constitucional. Eu xa sei que ao Bloque Nacionalista Galego as normas non lles importan e podemos saltalas cando queiran. Ríense, claro, ríense da Constitución, ríense da legalidade vixente, a eles os marcos legais non lles importan. Para que piden as competencias dos aeroportos? Para desconectar Galicia? Para que a nosa comunidade perda competitividade? Ou para poñer en práctica a folla de ruta da UPG? Claro, xa empezou, as súas primeiras palabras da súa intervención foi para sentirse orgullosos da escultura de Moncho Reboiras en Santiago de Compostela, cumplindo a folla de ruta da UPG. Un señor que non ten ningunha vinculación con Santiago máis aló de ser un delincuente, porque formaba parte do Frente Armado UPG-ETA. E sabe cales son os honores aos que lle hai que facer o señor Moncho Reboiras? Pois que atracase bancos, que disparase a Guardia Civís, que fosen a roubar na oficina dos DNIs para falsificar DNIs para os membros da banda terrorista ETA. Eso, e vostedes síntense orgullosos de poñer unha escultura de Moncho Reboiras no centro de Santiago de Compostela. Sabe que lle digo? Que con esas cousas o próximo alcalde de Santiago de Compostela está sentado nestas bancadas. Chámase Borja Verea, señorías, grazas a cousas como a que vostedes están facendo en Santiago de Compostela e das que se sinten moi orgullosos polo que vexo. Miren, o único que lles importa é o ruido da confrontación, porque son incapaces de asumir que sosteñen un goberno incapaz especialmente en materia de infraestructuras, porque xa non só os aeroportos, poderíamos falar tamén do mal estado das estradas. Eu non sei se vostede circula por algunha estrada de ámbito nacional. No, bueno, igual vostedes van polo aire, pero hai que ir sorteando os conos e hai que ir sorteando as fochancas. O próximo que poden pedir é unha consellería de fochancas. Señorías, miren, por que non falamos de trens tamén? Pero bueno, fronte a nada deste goberno sanchista, pois sí, temos un goberno galego que toma iniciativa, tamén con temas dos que non ten competencia, porque non ten competencias nesta materia, pero sí hai que falar do apoio da Xunta de Galicia a este sector, pero deso non falan, non lles convén. Miren, o goberno galego de Alfonso Rueda inviste 13 millóns de euros nos 3 aeroportos galegos, en promoción en orixe. O goberno galego non confronta, dialoga. O goberno galego responde á chamada de colaboración institucional. Ao modelo do negocio da AENA sumábase un apoio institucional que debía incluir tamén as achegas das deputacións e os concellos, aos que nos reiteramos unha vez máis o apoio e a necesidade de apoialo. A Xunta de Galicia anunciou xa que aportará 100.000 euros para a promoción turística en orixe de cada nova ruta confirmada. Porque Galicia quere avanzar na defensa do autogoberno. Eso sí, de acordo con un plan ordenado no que establecemos prioridades. Non renunciamos a aspirar ao máximo teito competencial, pero primeiro temos que falar de financiamento. Non imos aceptar ningunha nova competencia que non veña acompañada de financiamento necesario. Non ten sentido facelo de outro xeito, non ten sentido pedir competencias se non hai garantía de que redundará en beneficio de Galicia. Nós si temos medidas, o que non nos corresponde é asumir competencias dun goberno a deriva, ese que vostedes apoian. Necesitamos conexións aéreas estables, estratégicas e coordinadas, independentes de decisións conxunturais e intereses alleos. Nós non necesitamos que vostedes, os do Bloque, coa súa lideresa, a señora Pontón, veñan tamén a facer propaganda cos aeroportos. E, bueno, o señor Besteiro, que xa non está nunca, pois se poña de perfil unha vez máis, non? Miren, o autogoberno non é acumular competencias ao chou. Isto non vai ao peso, competencias ao peso. Vostedes este fin de semana, 50 competencias. Imos pedir 50 competencias, non? Bueno, que competencias piden? Pois mire, piden, voulle decir o que piden. Piden unha policía galega. Para que? Para expulsar a Guardia Civil e a Policía Nacional de Galicia, que o levaban no programa electoral. Piden infraestructuras propias, como a AP9. O chiste contase solo, señorías. Os seus socios de goberno Madrid están o paralizando e, ademais, mantendo as enmendas en contra do acordo unánime desta Cámara. Piden unha ordenación de litoral. Pero mire, en que Galicia viven? Se o goberno galego xa pelexou esa competencia e o seu socio de goberno levou ao Constitucional e o Constitucional declarou na Constitucional. Que broma é esta, señores do BNG? Piden unha
unha planificación e xeración enerxética. Isto é o colmo. Para que? Se non lles vale nin a enerxía eólica, nin a solar, nin o biogás, para que queren a competencia enerxética? Competencias na inspección de traballo. No último DEA, pois acabamos de propoñer implantar en Galicia un modelo de control de baixas laborais, e xa lle acaba de dicir o presidente a súa lideresa. Vostedes xa collen a pancarta e xa se poñen no non. E vostedes que fan? Pois eso, pancartas, non, non, non. Nada para Galicia, nada máis que taparlle as vergonzas ao Goberno de España. Miren, ademais, para que queren xestionar os aeroportos e despois onde gobernan botan os turistas? É unha risa. Piden esta competencia, sabe para qué? Para tapar a incompetencia do goberno do Bloque Nacionalista Galego en Santiago de Compostela. Un dos 3 centros de peregrinación do mundo, xunto a Roma e Xerusalén. E por primeira vez en moitos anos ten baixado o número de visitantes en Semana Santa. E por qué? Porque levan vostedes gobernando desde o 2023 ca súa relixión de turismofobia, co catecismo do BNG, dicindo que, dicindo que non lles gustan os turistas en Santiago, non lles gustan, e por iso impuxeron unha taxa turística. E que fan cos cartos da taxa turística? Pois comprar unha escultura de Moncho Reboiras, por exemplo. E que máis fixeron vostedes, señoría? Pois iniciar unha guerra sin cuartel contra os pisos turísticos. A verdade é que se fosen tan combativos cos narcopisos, igual lles iba mellor que a cidadanía de Santiago e de outras cidades nas que gobernan ou cogobernan. Xa sei que lles fai moita gracia todo isto, pero aos cidadáns non lles fai ningunha gracia, porque teñen que sufrir todos os días eses problemas nos seus vecindarios, señorías. A vostedes a seguridade non lles importa, por iso queren votar a Garda Civil e a Policía Nacional de Galicia, pero a nós sí, e aos veciños e veciñas que sufren a inseguridade nos seus portais tamén, señorías. E vostedes, pois, en vez de iniciar campañas de turismo fora, en orixe, non, apoian a campaña de Galiza Nova, rachar co Xacobeo. Iso que queren vostedes, a súa turismofobia. Mire, esta é a última estrategia de turismo de Santiago, 2017-2022. De 22 empezaron a gobernar vostedes no 23, en mes de abril, ahora, cando se deron conta de que non veñen visitantes a Santiago polas súas políticas de turismofobia, poñen en marcha unha enquisa para facer o plan estratégico 2026-2030, en abril do 26. Señorías, vostedes sí que xestionan ben ali donde gobernan, e vostedes pretenden ser unha alternativa de goberno para os galegos e galegas. Levan 25 anos na oposición a señora Pontón e 25 máis si vostedes vostede sonríe porque vostede está esperando que caiga ela para ser vostede a seguinte, señora Rodil. Xa o sabemos, pero eles tamén o saben, os seus compañeiros xa saben que vostede está esperando a caída da súa compañeira para tomar o mando. Miren, remato xa. O BNG entende o autogoberno como pedir competencias ao peso, con independencia de avaliar se a xestión autonómica dese servizo pois redunda en beneficio dos intereses dos galegos. Cando se tratou de defender o autogoberno de Galicia, pois non contamos co apoio do BNG. Mire, na lei do litoral, que fixo o BNG? Abstivéronse. Na retirada do recurso de inconstitucionalidade contra o plan de choque da dependencia, que fixo o BNG? Abstivéronse. Transferencia da P9, permiten o bloqueo dos seus socios, que a través das súas emendas pretenden baileirar o contido da transferencia. Rexeitamos a modificación do regulamento estatal de costas. E vostedes que votaron? Abstivéronse. Esa é a súa verdadeira realidade cas competencias que traemos dentro do Partido Popular a esta Cámara, e vostedes sistemáticamente non apoian dentro do grupo do Bloque Nacionalista Galego. Por tanto, están vostedes afeitos a pedir as competencias de servizos de titularidade estatal mal xestionados polo Goberno de España, e que as carencias as sufraguen os galegos e galegas. Con nós non conten para eso. Moitas grazas. De réplica, señor Río Santomé. Grazas, presidenta. Saúdo os alumnos e as alumnas
de Vigo e pedir disculpas por ter que ver aquí esta intervención. Señora Prado, é ben triste que a Secretaría Xeral do Partido Popular acabe así. Un conxunto de slogans, o trampismo no Parlamento galego, frases feitas, cousas repetidas, resesas. Vostede ten que vir aquí a dar un pouquiño de nivel. A dar un poquinho de nivel cos voceiros do Partido Popular e falar das cousas, pero falalas de verdad, porque vostede tuvo o seu turno, estuvo encalado, verdad? Silencio. Vostede tuvo o seu turno, estuvo encalado, verdad? Non estuvo encalado? Ah, bueno. Bueno, primeiro tiramos a pedra, despois escondemos a man. Gritamos polas espadas e cando chega a guerra non damos o que hai que dar, señora Prado. Pero bueno, ese é algo moi habitual no Partido Popular. Mire, o único delincuente que aquí se apoiou, que aquí se fixo un homenaxe e estuvo aquí sentadiño de presidente da Xunta foi o asesino fascista Manuel Fraga. O único delincuente a que se lle deu aquí honras. O único. Miren, coas declaracións de uns e de outros, o que están falando basicamente é que polo que están velando é polos intereses dos accionistas de AENA. Dixeron uns e outros, os intereses do pobo galego, os intereses da ciudadanía, ningún. Dos intereses dos lobbies do propio turismo, de AENA e demais, absolutamente todo. Vostedes siguen empeñados nesa visión raquítica, nesa visión totalmente achicada de que os aeroportos só sirven para o turismo. Vostede aquí non falou absolutamente de nada máis que non fose turismo, aparte de, lóxicamente, verquir calquer tipo de indecencia sobre o goberno de Santiago e a situación na que se topa o Concello de Santiago. Pero, bueno, vostede xa non vai a ser candidata, señora Prado, non se preocupe, deixa a outros que debatan sobre Santiago onde toque. Eu non teño ningún problema. E todo se reduce a que a Constitución non nos deja. Non falamos de si sería beneficioso ou non para o pobo galego, non falamos de si traería maior desenvolvemento, non falamos da necesidade que ten Galiza de atender o seu. Non, falamos de que, segundo vostedes, non é constitucional. Supoño que non leron a proposta que traemos, non? Que fala en virtude do artigo 150.2 da Constitución, que permitiría este tipo de cuestións. Pero, lóxicamente, tanto uns como outros non tuveron ningún tipo de problema para cambiar a Constitución, para salvarlle as favas aos grandes empresarios, aos bancos, para pagar as súas deudas, para rescatar a todo o que nos levaron á crise con cartos públicos. Aí, Partido Popular e Partido Socialista non tuveron ningún tipo de problema, mesmo en cambiar a Constitución para que todo fose así. Pero agora, claro, como vamos a pedir competencias aeroportuarias si se rompe España, si perden os accionistas da AENA e si topamos coa Constitución española, que por iso tamén decimos, lóxicamente, que é unha cárcere para os povos, pero realmente vostedes poñen aquí excusas para non ser capaces, para non ser quen de que Galiza avance. E, señor Font, eu nego a maior. Este é o meu goberno. Poder estar máis de acordo, menos de acordo. Poder criticar, poder non criticar. Pero este é o meu goberno. E eu prefiro que, aínda que sea este goberno quen xestione esas competencias, eu quero que se xestionen aquí. Sexa este goberno, sexa outro goberno galego. Pero eu quero que as competencias residan aquí. Este é o meu goberno agora. No futuro, mellor non é o meu goberno. Esperemos que non. Pero decir, deixemos as competencias en España porque goberna o PP, a min pareceme de todo menos un argumento serio. Porque este é o goberno de todos os galegos e galegas, nos guste ou non nos guste. Eu prefiro que sexa este goberno que o xestione que o Estado español. E igual que os aeroportos, calquer outro tipo de competencia. Non pedimos competencias ao peso. Nin pedimos competencias das cousas que son as cousas que podemos xestionar de forma inmediata ou que creemos. Nos pedimos todas e cada unha das competencias recollidas no Estatuto nun primeiro momento e despois dar pasos para superar ese marco estatutario. Iso
é que vostedes xa hasta renegaron de ser autonomistas. O españolismo máis campante, o trampismo máis campante que reina día de hoxe no Parlamento de Galiza na bancada do Partido Popular e como vimos na súa propia Secretaría Xeral. Máis nada. Sí, señora Prado, para que quere a palabra. Delle voz ao escano da señora Prado. Sí, en base ao artigo 76.3 por falta ao decoro e ao respeto do noso grupo. E qual é exactamente o non estaba no Pois debate? o señor Ríos dixo que o señor Fraga era un asesino fascista. E nos, o señor Manuel Fraga é o presidente de honra do Partido Popular de Galicia e, por tanto, eu quero expresar... Si me dá a palabra... Sí, no, eu vale. Sí. Pois o señor Ríos... O señor Ríos dixo que o señor Fraga era un asesino e fascista. E dio nesa tribuna baixo a impunidade que lle dá a acta de diputado. Porque iso mesmo vostede non o pode decir na rúa, porque vostede sabe que é un delito de calumnia. E sabe por que é unha calumnia? Porque é a imputación falsa dun delito a sabendas de que é falsa. E ademais dunha persoa que non se pode defender. Pero mire, Manuel Fraga, que foi un dos pais da Constitución, esa que vostedes non respetan, e hoxe proba delo foi a súa intervención, ten moitas persoas que o defendemos e que o seguiremos defendendo sempre, por riba dos independentistas, por riba dos que están pactando cos herdeiros de ETA, sí, e de que lle poñen estatuas ao señor Moncho Reboiras, que ese sí que era un delincuente e tivo condenas. Sí, señorías, moléstalles, pero Moncho Reboiras non lle chega nin ao po que pasou por debaixo da suela dos zapatos de Manuel Fraga e de calquer membro do Partido Popular de Galicia. Momento. Un momento, por favor. Non saben o que vou a facer. Solo de momento, solo dixen un momento. As cousas hai que reflexionalas. Vamos a analizar. Digo eu. A mí non me gusta nin fascista nin delincuente, nin asesino. Entón, eu o que propoño é todo eso se borre. Sí. Ten capacidade o presidente de decidirlo. Non. Se borra as alusións de delincuentes, asesino, fascista. Este non é un lenguaxe dun parlamento. E, polo tanto, o presidente, dentro das potestades que ten, borra eso. Silencio. Esta é unha decisión do presidente pa un lado e pa outro. Borramos, porque senón teño que empezar a chamar a orden dun lado e do outro. Entón, nas funcións que teño atribuídas, eu borro eso da acta desa sesión. Sí, señora Rodil, para que quere a palabra. Perdón? Que foi? Por favor, un momentiño, por favor. Vamos a ver, eu non estaba tranquilo, no, pero sempre hai que preguntar. Señora vicepresidenta, vostede sabe. Literalmente dixo que a señora Olaya estaba esperando a que se marchara a Pontón para acudir ao seu sitio. Foi o que dixo. Bueno, pois me dice a vicepresidenta que efectivamente foi aludida e entonces ten vostede o seu turno. Hai que ter cuidado, non digan os nombres. Xa yo teño dito moitas veces, non me fan caso, ten vostede o turno.
Grazas, presidente. Mire, a respecto de todo o que está pasando aquí, o que non se pode borrar é a historia. E a min non me extraña o máis mínimo que o Partido Popular intente aplacarnos a todos na desmemoria, porque ten que ser bastante vergoñento ter que recoñecer que foron fundados por ministros franquistas responsables da sinatura de sentenzas de morte. Saben cal é a diferencia, señorías, entre Moncho Reboiras e Manuel Fraga? Que hai un demócrata que loutoi polos dereitos á liberdade e á democracia. Foi asasinado por unha ditadura a tiros nun portal. Ditadura que despois foi a que os fundou a vostedes. Eso non foi alusión, é por o que me din. No. Total. Pois para 5 minutos que falto de aquí, menudo revuelo se armou. Estamos apañados, Vou a ter que vir cenado, comido e algo máis, porque senón isto válgame Dios de los cielos. Eu creo, señora Rodríguez, que esa non foi a alusión. A alusión iba por outra vía. Por o que me dicen, por o que me din, porque eu non estaba. Iba por outra vía. Bueno, vale, ben, en fin, bueno. O máis importante, no diario de sesións se vai a borrar eso. E continuamos. Se continuamos, no, por favor, vostede non empecemos, se é usted institucional, señora Prado, se é institucional, fágame caso polo seu ben, e o ben de Galicia, se é institucional, non ande vostede, compórtese como se debe de comportar bueno, usted xa sei eu que se fora presidenta deste Parlamento liquidaba o asunto. Como? Unha cousa e a outra. Unha cousa e a outra. Sí, conocemos ben a cousa. Unha cousa e a outra. Conocemos ben a cousa. Bueno, tamén non coñecemos a vostede. Morreu aquí o conto. Bueno, pues sí, para 5 minutos. Bueno, temos que votar, non? Que é o máis importante, digo eu. Pois entonces, votamos. Presente 71 máis 1, afirmativamente 25, en contra 46, hai unha abstención, polo tanto non se toma en consideración esta proposición de lei. E ora continuamos co orden do día, que é o de comparecencia da Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático por petición propia para informar da planificación e dos avances na tramitación de expedientes na xestión e ordenación do litoral logo do primeiro ano desde o traspaso de funcións, servicios e medios sobre a costa. Para formular a comparecencia ten a palabra a señora Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, doña Ángeles Vázquez Mejuto. Pero por que sai mucho? Moitas gracias, presidente. Moi bons días a todos e a todas. Fai xa máis dun ano que Galicia pois dou un paso histórico, un fito sin dúbida que da cal eu quero dar conta nesta Cámara a todos os diputados e diputadas. 9 de abril do ano 2025 oficializouse a cesión por parte do Goberno Central das funcións, servicios e medios do litoral, o que nos permitiu 3 meses despois, 1 de xullo do ano 2025, asumir plenamente as competencias en materia de xestión e ordenación da costa. Entón, o ministro Torres, que se achegou aquí ata Galicia, non se equivocaba. Non se equivocaba cando dixo que este era un traspaso histórico e que, polo tanto, a costa iba a estar mellor xestionada. No que sí se equivocou o señor Torres, ou igual non era a súa intención, pero non llo deixaron facer de outra maneira, é que íbamos a ter total e absoluta colaboración por parte do Goberno Central.
Pois o certo e verdade é que non tivemos nin axuda antes nin axuda despois. A historia coñécena vostedes, pero tamén lle vou facer o relatorio do acontecido ao longo destes 10 meses. Lembren, ademais, que cando aprobamos a lei, o señor secretario de Estado, Hugo Morán, veu dar un paseo por Galicia e dixo que era unha declaración de independencia, é dicir, unha desconexión á catalana. Sin embargo, o tempo demostrou que esta normativa hoxe é un referente para Galicia, pero é un referente para o resto das comunidades autónomas que están a seguir o noso paso, están a adoitarnos como modelo e o Goberno Central isto non lles está gustando absolutamente nada. Por outro lado, avalounos o Tribunal Constitucional e por unanimidade co voto favorable de todos os magistrados a nosa lei saiu adiante e a sentencia viu a luz o 23 de abril do ano 2024. Do Goberno Central, como lles dixen, nunca obtivemos colaboración. O Ministerio foinos entregando ao longo destes 10 meses os expedientes, fixo en 4 fascículos. O último fai escasamente un mes, que aínda non podemos recepcionar oficialmente porque se tratan de 12.000 arquivos que están incompletos e, polo tanto, é imposible facer a súa recepción. A vista destes expedientes foi cando nos atopamos coa realidade. E a realidade eu teño que dicila aquí alta e clara. Frente ao concepto que podíamos ter no territorio de que Costas do Estado salvagardaba a nosa costa, a verdade é que a costa era un auténtico negocio para o Goberno Central. A parte de ser un auténtico negocio, era un auténtico reino de taifas. 3 provincias, 3 criterios distintos. 3 criterios diferentes para o tempo máximo das autorizacións dos servicios de temporada. Na Coruña dábanlles autorización por un ano. No caso de Lugo, 4. E no caso de Pontevedra, 1+3. Había que poñer orden. A Xunta de Galicia fixo e, polo tanto, o tempo das autorizacións é de 1+3, o cal garantiza que se o fan ben teñen 4 anos e iso dalles seguridade xurídica e, ademais, opcións de poder facer inversións. As tasas administrativas tamén distintas para autorizacións e concesións, segundo expediente e con criterios desiguais en dominio público marítimo terrestre, que fixo a Xunta de Galicia homoxeneizar e reducir nun 60% as tasas. Isto en 10 meses. E condicións tamén sin uniformidade sobre as garantías económicas que deben de presentar os servicios de temporada, ata tal punto que no caso de Lugo cobraban un 5% do orzamento, no caso da Coruña 500 euros, fose a que fose a inversión, e no caso de Pontevedra 25 euros metro cuadrado. Por que optou a Xunta de Galicia, despois de facer os distintos estudios, por que puxeran como garantía 25 euros por metro cuadrado nas 3 provincias? O traspaso foi o estilo Sánchez, como sabe facer este señor, crea problemas e despois que veñan as comunidades autónomas e que intenten resolvelos. Contra vento e marea e con este mar de fondo tivemos que traballar arreo durante este último ano para seguir adiante cunha planificación. A planificación non é outra que a establecida na Lei de Ordenación do Litoral. Nada máis asumir o traspaso da primeira quenda de expedientes, démonos conta de que moitas autorizacións tiñan que estar resoltas. Lembren que nos pasaron os expedientes no mes de xullo e se nos deron o día 1 de xullo, o día 2 xa tiña que haber actividade. Polo tanto, tiveron que ser os nosos técnicos os que avalaron un traballo contra reloxo que eu teño que defender aquí públicamente en este Parlamento. Tamén referido aos servicios de temporada e de acordo co sector decidimos algo fundamental que viñan reclamando, a apertura dos chiringuitos, aqueles que non lle gusta nin a palabra, nin parece ser que os feitos algúns dos deste Parlamento. E, polo tanto, fixemos que de maneira interrumpida poidan estar abertos dende Semana Santa ata o 31 de outubro. E así foi, Galicia iniciou este ano a temporada estreando a xestión da costa con preto de 800 actividades de temporada autorizadas entre chiringuitos, terrazas, casetas de salvamento, alugueiros de canoa, dándolles, ademais, a oportunidade aos concellos de que foran eles quen presentaran o seu propio plan de xestión. Incrementáronse nun total de 2 e son 18 concellos os que teñen o plan de xestión aprobado pola Xunta de Galicia. Faise, ademais, en tempo e forma.
De feito, autorizáronse 320 locais ata outubro, 5 máis que o ano pasado. Volvemos a falar dos chiringuitos. E por que poño este dato? Bueno, pois para aqueles que din que fixemos esta lei pensando única e exclusivamente nos chiringuitos. Pois os chiringuitos, detrás deles o que hai son autónomos, empresarios, xente do lugar, mariscadoras incluso, que antes atopaban grandes dificultades para poder contratar persoal porque non ten sentido ter que pechar durante 15 días, un mes, desmontar absolutamente todo e volver a poñelo a andar. E todo isto a sabiendas de que isto exixíaselle a Galicia, pero non se lle exixía ao resto das comunidades autónomas. Un sinsentido o cal se lle puxo sentido dende a Xunta de Galicia. Buscamos unha temporada con máis facilidades para eles, para mellorar o noso tempo de ocio, para poder degustar dos produtos dese quilómetro cero. Pero non só iso, sino que tamén convocamos un concurso de ideas para elexir prototipos e, polo tanto, para unha mellor integración paisaxística. E non só o concurso de ideas, sino que este foi acompañado por unhas axudas ata 1 millón de euros e teñen de prazo ata o día 4 de maio para presentarse. Un concurso de ideas o cal eu estou moi orgullosa e teño que agradecerlles aos 21 equipos de arquitectos que presentaron as súas propostas, sin dúbida propostas fantásticas que tamén están copiando dende outras comunidades autónomas. Para verificar que todo o que autorizamos se cumpra, puxemos en marcha un plan de vixiancia para garantizar o cuidado da nosa costa, porque o litoral é de todos, é para todos, é a nosa obriga como goberno e como administración inspeccionar que todo estea funcionando ben. Pero fixemos moitas máis cousas, nada máis asumir as competencias, poñer sentidiño a esta xestión. Ese mesmo día, o día 1 de xullo do ano 2025, puxemos en marcha o portal web Galicia Litoral, co que se ofrece á cidadanía a través da web e a través do 012 información sobre as consultas ao respecto dos distintos procedementos. Ademais, tamén, o día 1 de xullo, habilitamos na sede electrónica da Xunta unha solicitude única para todos os procedementos, unificando nun só formulario todas as solicitudes de autorización e concesión da nosa costa. Porque, señoría, imos dicíndolle adiós ao papel, pero iso non quere dicir que non lle sigamos facilitando a xente que así o queira facer. Pasamos de 5 formularios a 1, pasamos á sede electrónica e desde aquel entón tivemos un total de 1.004 solicitudes por sede electrónica e 37 presenciais. Iniciamos así mesmo a creación do rexistro de autorizacións e concesións en dominio público marítimo terrestre para garantir unha maior transparencia e seguridade xurídica a todas as persoas, a todos os sectores, as administracións con implicacións nos usos e actividades que se desenvolvan na costa. A miña pregunta é: por que o Goberno central durante moitísimos anos non habilitou un rexistro? Por que aínda a día de hoxe ten un link dunha páxina web que durante anos di que está estropeada? A creación deste rexistro, previsto para o mes de xuño deste mesmo ano, reforzará o proceso impulsado polo Goberno galego para a simplificación, para a axilización e tamén para a transparencia. Unha vez máis, para aqueles que queren dicir que ocultamos todo, que non queremos facer público pois as autorizacións, e porque ademais creemos no que facemos e cando pedimos as competencias era por algo. A maiores, lanzamos en xuño do ano pasado unha consulta pública previa como inicio da tramitación necesaria para aprobar o decreto que regulará o procedemento integrado para a obtención de títulos de intervención no litoral, que agardamos telo listo no último semestre deste ano. Isto suporá un avance sustancial na simplificación e tamén na axilización administrativa, porque ata o de agora había que acudir a distintas administracións e distintos organismos e iso supoñía un esforzo tremendo, aínda que o fin fose o mesmo. Dispoñemos, así mesmo,
dun visor onde calquera pode comprobar o grado de afección da costa. Dividímolo en APA, zona APA, 10,55%, ARA, 10,84% e AMA, áreas de mellora ambiental, o 78,62%. Aprobamos tamén o decreto para regular o Foro do Litoral, que será constituído formalmente a vindeira semana. Na cal formarán parte unha vintena de representantes da sociedade civil, do mundo académico e tamén das administracións. Outra das iniciativas na que estamos traballando é a redacción das directrices de ordenación do litoral, as DOL. Esperamos que poidan sair a información pública no mes de xuño. Será o marco de referencia para o resto dos instrumentos de planificación do litoral, como son os plans de ordenación costeira e mariña. Pois ben, nestes 10 meses non só fomos capaces de facer todo isto, que o Goberno central non foi en moitísimos anos, sino que, aparte, conseguimos tramitar e conceder máis de 1.200 títulos habilitantes. No mes de marzo realizamos importantes avances noutro eido para seguir desenvolvendo a Loxilga, que, como ben saben, susténtase en 3 patas, non podía ser de outro xeito. Hai un ámbito que é o medioambiental, hai o social e hai o eido económico. Así, licitamos o contrato para a sinalización do Camiño do Litoral, que como antesala do Xacobeo 2027 poderemos comenzar a percorrer dende este mesmo verán. 1.300 kilómetros dende Ribadeo ata Tui, 53 etapas que se poderán facer a pé ou tamén en bicicleta. Para facilitar a súa identificación, colocaránse 250 cartéis e sinais ao longo do trazado con códigos QR con información completa de cada tramo. E todo feito, por suposto, con materiais reciclados, respetuosos co medio ambiente, porque queremos unha imaxe única, unha imaxe uniforme, co menor impacto visual posible no gran camiño do litoral. Un camiño que se identificará perfectamente no territorio e terá un itinerario feito coa participación dos galegos e galegas, dos concellos, os cales lles teño que dar as gracias por terse involucrado e polo seu grande consenso. E todo isto someteuse á consulta pública, como deben de facerse as cousas. É un camiño feito dende a transparencia. Aquí non inventamos nada. Facemos as cousas con rigor e por iso este camiño cumpre coa Lei Galega do Litoral. E será unha rede de sendas que vai favorecer o ocio, vai favorecer o coñecemento, a interpretación da paisaxe costeira, ademais de mellorar a mobilidade peonil entre os núcleos de poboación. Pero non só poderíamos falar de camiños, senón que conseguimos algo fundamental. Se algo fundamental foi a aprobación dos bens de interés cultural. En ese sentido, eu tamén teño que agradecerlle á Consellería de Cultura terse involucrado. Neste sentido, dicirlles que a partir do mes de xullo tamén disporemos de un app que estará lista, no cal teremos toda a información sobre o patrimonio cultural, sobre o patrimonio natural e, como non, sobre estes bens de valor cultural. Catálogo que inclúe 2.000 bens, 855 de tipo arquitectónico, 186 industriais, 584 arqueolóxicos, 366 etnográficos e 12 artísticos. Mais da metade, os da categoría arquitectónica industrial son susceptibles de dedicarse a novos usos, sempre que o proxecto sexa compatible coa súa conservación. Temos, por exemplo, antiguos salgaduras, baleeiras, faros, muiños, que demandan unha segunda vida, ou senón estaban condenados á desaparición. En todo caso, este catálogo será vivo, será un catálogo aberto, no cal se poderán ir incorporando nun futuro novos elementos. Lembren que partimos de un primeiro inventario, dun primeiro estudio, 459 edificacións, e que logramos completar esa información a través dun exhaustivo traballo de campo. Unha vez máis, a todos aqueles que
fixeron ese traballo un agradecemento. A protección e a conservación están garantizadas e, ademais, abrimos unha nova vía para impulsar as rehabilitacións de bens que están ligados ao mar e que teñen un gran valor arquitectónico, histórico, cultural, tamén industrial. Sempre imos respetar a tradición, señorías, o noso legado e, polo tanto, é o que nos caracteriza e non poderíamos facelo sin ter este primeiro catálogo de bens de interés cultural ligados á costa. Os concellos nos que se localicen estes ben incluídos neste catálogo teñen a obrigación de que formen parte do seu plan xeral de ordenación municipal e establecer as determinacións específicas que correspondan para o seu réximen de protección, conservación e tamén o seu uso. Respetamos o noso legado, que ninguén se atreva a poñelo en dúbida, pero tamén apostamos polo impulso dun litoral cada vez máis vivo e cada vez máis fermoso. Unha tarefa compartida na que xoga un papel fundamental o turismo do litoral, un turismo que sexa cada vez máis verde e cada vez máis respetuoso. Por iso, no marco desta planificación tan ambiciosa, en colaboración, neste caso con Turismo, imos crear a futura rede de establecementos turísticos do litoral. É unha medida para identificar os edificios que, con uso residencial, poidan rehabilitarse e converterse en pequenos hotéis con encanto que non superen as 10 habitacións. Porque, señorías, fronte a esa bandeira que últimamente prolifera, que é a bandeira da turismofobia, que sabemos quen a levanta, e os que consideran outros que a presencia humana é incompatible coa protección ambiental, dígolles. Eso non é así. E máis, doulles porcentaxe de ocupación da superficie da parte terrestre en dominio público marítimo terrestre non chega nin ao 2%. Para que non se esforcen en decir que se vai convertir Galicia nun pequeno ou nun gran Benidorm. Son 270 hectáreas ocupadas fronte a unha superficie total de 15.071 hectáreas. E como xa expliquei en varias ocasións, imos protexer aínda máis o litoral, ampliando o patrimonio público a través da compra de parcelas. Nisto estamos traballando, recorden que é unha medida recollida no artigo 65 da Lei do Litoral, que regula a constitución deste patrimonio público en solo litoral para que poidamos actuar a modo de reservas nas que realizar actuacións de coidado do medio ambiente e de patrimonio natural. Un proceso complexo, non lle lo vou a negar, porque implica identificar parcelas, facer tasacións, a correspondente cartografía, preparar diversa documentación, pero terémolo. Queremos que a nosa costa se identifique aínda máis coa Galicia fermosa, coa Galicia con encanto, coa Galicia calidade, para a que traballamos e xestionamos dende o rigor e a seriedade. Pero ás veces esta tarefa resulta moi complicada e non está exenta de atrancos. E volvemos outra vez a formar parte de unha historia, a historia do Goberno Central. E aquí eu sí que lles pediría pois aos diputados que están presentes e aos ausentes, que me imagino que o estarán seguindo ou que lles darán recado, que aposten por unha vez por Galicia. Neste longo camiño que percorremos este ano para desenvolver esta ambiciosa planificación, que crean que non é unha planificación da conselleira, é unha planificación das consellerías, é unha planificación do presidente e de moita xente que está contribuindo para que isto sexa posible, pois, de novo, intentando poñer sentidiño a toda esta marexada, topámonos con que aquelo que parecían augas calmas e mansas e máis tranquilas
novos obstáculos. 4 de febreiro deste mesmo ano, unha nova sorpresa, web do Ministerio, inicio dun procedimento para modificar o Regulamento Xeral de Costas. Sin previo aviso, coas comunidades autónomas, aquí xa non só Galicia, e que como o resto continúan a Galicia, pois se ve que o Goberno Central as ve como inimigas, sexan da cor que sexan. Nin coas comunidades autónomas, nin cos concellos, nin co sector, o Goberno Central lanzaba un trámite de consulta pública previa cunha información moi xenérica e con un prazo o mínimo que está establecido por lei, tan só 15 días. O primeiro que fixemos ante este despropósito foi convocar, foi informar unha reunión urxente. Chamamos aos concellos, os 86, os principales axentes económicos e sociais implicados no litoral. Acudiron máis de 100 representantes. Presentamos entre todos, en tempo e forma e con un récord de tempo brutal, as achegas, as alegacións, pero este aquí que un mes despois, con unha rapidez tremenda, 9 de marzo, sen tempo real para estudiar as achegas das comunidades autónomas, o Ministerio xa utilizou de novo a canle online. Agora xa non nos podemos ver cara a cara, agora xa non hai conferencias sectoriais, tan só se dan algún que outro paseo e non nos miran de frente. Pois utiliza esa canle online para publicar o trámite de audiencia e información pública do anteproxecto do Real Decreto, polo cal se modifica o Regulamento de Costas, pero é que eso non é o problema, é que o que pretenden modificar é a Lei de Costas. Todo isto outra vez sin previo aviso a ninguén, sen convocar a unha conferencia sectorial, porque todo semella que este órgano legal non lles gusta en absoluto e, polo tanto, prescinden del. Pois ben, publicaron un anteproxecto sin a preceptiva memoria de análise de impacto normativo. Unha vez máis, tivo que ser Galicia quen dou o toque de campana e dicirlle a estos señores, miren, é que xa lles tumbaron unha vez máis a modificación deste regulamento. Xa o Supremo lles dixo que estaban cometendo unha irregularidade e volven a tropezar de novo coa mesma pedra. Bueno, pois parece que non estaban facendo moi ben as cousas cando non lles quedou outra que rectificar, tras a carta que eu mesmo remitín á ministra o día 13 de marzo, pedindo a suspensión do plazo de alegacións por defectos de forma e reclamando a información preceptiva. Ao final tiveron que recoller velas e deronnos a razón remitindo a documentación reclamada a todas as comunidades autónomas e, polo tanto, trasladándonos o anteproxecto ampliado, porque o que decían antes e nada todo era un, e, por suposto, 15 días máis, vamos, toda unha lotería para poder alegar xa ata o 15 de abril. Na mesma carta é certo que lle pedía a convocatoria dunha conferencia sectorial, pero aí o éxito foi menor. Fíxense que aí xa non era a parte xurídica, senón que era a parte política, e aquí respeto institucional ningún. Seguindo co relato dos feitos, pois tras reunirnos coa CEC e con representantes empresariais, cos concellos, coa Comisión Mar e Industria, despois de traballar xuntas a Consellería do Mar e a Consellería de Medio Ambiente, viaxamos a Bruselas o día 16 e 17 de marzo para expoñer a nosa preocupación ante as autoridades europeas, porque saben que a disculpa é Europa esta vez. Entregamos un informe xurídico, non podíamos ir coas mans vacías e, por suposto, non imos dar un garbeo, un paseo, senón que imos traballar por Galicia. Un informe xurídico nas distintas xuntanzas que eu mesmo mantiven coas distintas autoridades comunitarias. Neste informe avaliamos as posibles consecuencias do anteproxecto e avaliámolas coa propia Comisión. E hai unha conclusión moi clara, e a conclusión é que non só engana o Goberno Central as comunidades autónomas, non só engana a sociedade en xeral, é que engañou a Comisión, que é grave, non gravísimo. Bruselas, por suposto, descoñecía a problemática, a cal nos imos enfrontar,
Non estaban ao tanto do que quería e pretendía facer o Ministerio. Bruselas o que lle dixo foi que tiña que adaptar a lei de costas, algo que estamos pedíndonos dende fai moitísimo tempo. Ofreceu ademais Galicia a posibilidade de que sigan a liña da lei galega, non queren facelo e volvemos ás mesmas regras do xogo. Unha vez máis, modifiquemos esa regla, fagámola pola porta de atrás, non somos quen de enfrentarnos á sociedade, ocultamos información, ocultamos as comunidades autónomas, gravísimo tamén, mentimos ante Europa e, como parece ser que a gran disculpa é que non teñen maioría no Congreso, pois deciden que mellor un regulamento, para que enfrentarse a unha lei. Bueno, isto non ten sentido, isto é ilóxico, isto é unha inxustiza e, polo tanto, ata aquí poderíamos chegar. Un expediente cuyo ditamen motivado estivo durante 2 anos oculto, guardado nun caixón, que saíu á luz hai unhas semanas por presión das distintas comunidades autónomas, carteándose e dicindo que ademais estaban coordinados con nós. Pregúntenlles a todas as comunidades autónomas, sexan as que sexan, e que endexamais se puxeron en contacto con nós. Pero é que máis, é que cando Galicia pedía información, decíansenos que era información oculta, a pesares de que estaban falando das comunidades autónomas. En Europa amosaron a súa preocupación, amosaron a súa sorpresa, un doble problema que pode xurdir, que vai xurdir coa aprobación deste anteproxecto, que ademais pretenden facelo correndo, e que entre en vigor antes do verán, e por encima que teña carácter retroactivo, e que isto xa é o colmo dos colmos. Primeiro problema, que a modificación que entre en vigor careza de toda a seguridade xurídica, porque isto é así, que debe prevalecer nunha norma, porque senón é nula de pleno dereito, non o digo eu, e que o están advertindo os xuristas consultados, e que o advirte incluso Europa, e, polo tanto, unha litixiosidade continuada e que, unha vez máis, pretensión que esmoreza a costa e que, senón, non se entende. E segundo, que se vai crear unha conflictividade non só en Galicia, e que a conflictividade vai a ser nacional porque non pode ser de outro xeito. Tras este proveitoso viaxe institucional, aínda que coa vergoña de que nos represente pois un goberno que nos oculta todo tipo de información e sin ningún tipo de respeto institucional, continuamos as nosas accións e, polo tanto, reunímonos coa FEGAN. Constituímos con eles e coa CEC un grupo de traballo, preparamos as alegacións. En paralelo, pois o 9 de abril, volvo a remitir outra carta á ministra para reiterarlle a solicitude de toda a información, porque que non temos toda a información, só temos unha parte da información. Aínda non obtiven resposta ao respecto. Contactamos coa FEN, por suposto, están moi preocupados e, por suposto, vanse posicionar en contra deste regulamento. Tras entregar as alegacións, presentalas no Consello da Xunta onte mesmo, a través dun acordo e toma de razón, dicirlles que o vindeiro 6 de maio Galicia e o resto das comunidades do litoral acudiremos ao Senado para expoñer o noso rexeitamento a esta modificación e pedir a redacción de unha nova lei. Transparencia e, ademais, que teñan en conta a singularidade das distintas comunidades autónomas, porque Europa sí que as ten, é o Goberno central que non quere facelo. Non imos quedarnos calados, señorías, e dígolles, unha oportunidade teñen de facelo. Sigan polo bo camiño, non erren unha vez máis, estén ao carón dos galegos e das galegas. A entrada en vigor deste novo regulamento suporá un caos dende o punto de vista social, pero tamén dende o punto de vista económico.
en especial en Galicia, que somos a comunidade autónoma con máis kilómetros de costa, pero somos as que temos o maior arraigo da nosa tradición, pero é do que viven milleiros de persoas na costa. Ante esta gran preocupación compartida por Europa, pedimos nas alegacións presentadas ante proxecto a suspensión da súa tramitación e pedímolo tamén aquí no Parlamento, e que se convoque unha conferencia sectorial para iniciar a redacción dunha nova lei de costas que dea cumprimento de modo proporcional e de forma axustada á ordenación xurídica do Estado español e a normativa europea de servicios, porque o anteproxecto contén artigos nulos de pleno dereito que non respetan o regulamento legal vixente nin o direito comunitario. Ademais, recoñece que despois de modificar o regulamento terían que abordar unha reforma legislativa, é dicir, queren modificar a lei a través dun regulamento, saben que seguiría en vigor a lei, eso sería unha tomadura de pelo e despois darían o paso seguinte que é modificar a lei. Non, queremos unha nova lei e querémola, ademais, todas as comunidades autónomas. Non é, polo tanto, coherente co que exixe a Comisión Europea. Minten unha vez máis cando din que queren este atropelo porque é a Comisión que lles obriga. Co pretexto de cumplir coa Directiva de Servicios, que é o único que está a pedir Europa no seu ditamen motivado, o Goberno Central aproveita e regula no anteproxecto o que lles vou comentar a continuación. Primeiro, que todas as solicitudes de concesión relativas a actividades económicas que están pendentes de resolución teñen que denegarse e someterse a un concurso público con unhas bases determinadas. Resaltar que dos expedientes destas solicitudes que nos traspasou o Goberno Central, que, como digo, os últimos fai pouco menos de un mes e por riba con unha morea de arquivos que están incompletos e, polo tanto, non se poden recepcionar oficialmente, xa lles avanzo que teríamos 67 referidas a actividades económicas que estaban pendentes de resolver polo Ministerio e da cal un número moi importante nun caixón antes do ano 2020. Estarían afectadas actividades económicas que van dende serveiras a parques de cultivos mariños, pasando por establecementos de hostelería, estaleiros ou instalacións da cadea mar-industria. Actividades ás cales, se entra en vigor o novo regulamento, habría que aplicarlles un concurso público para poder outorgar unha nova concesión con unhos pregos determinados que decidiría o Goberno Central por que vía deberían de tirar. Segundo, que é o que regula ou que pretenden regular, que todas as solicitudes de prórroga extraordinarias de concesións que estean pendentes de resolución teñan que denegarse, porque eliminan a prórroga extraordinaria da Lei 2/2013. Traspasáronnos, de momento, 10 solicitudes de actividades económicas que han de sumarse a todas as presentadas ante a Consellería do Mar para granxas e parques de cultivo. Fíxense se isto é grave ou non é grave. É que asimilan unha granxa un parque de cultivo ou as granxas, pois eu que sei, a unha conserveira e quédanse tan anchos. Terceiro, que pretenden regular que todas as prórrogas extraordinarias que xa están concedidas deban revisarse para acurtar o prazo de duración. E se non se acepta por parte do concesionario, rescataríase a concesión con unha indemnización exclusivamente dos investimentos realizados antes do 15 de febreiro do ano 2023 e unha remuneración equitativa dos capitais investidos. Pero fíxense, saben quen ten que pagar isto? As comunidades autónomas. En este caso, tería que ser Galicia. O cuarto que pretenden con este regulamento: establecer as limitacións ás prórrogas ordinarias, pero de forma tan confusa que non é posible saber nin siquiera o que se regula. O que sí se sabe é que acurta a menos da metade a duración das concesións das actividades económicas, pasando de 75 a 30 anos.
Teríamos, pois, un lío importante de cara aos vindeiros anos con todos os parques de cultivo e con todas as bateas. Esta é a realidade, pero claro, se ve que Madrid nin está nin se lle espera, nin lles preocupa e encima trasládanlle a Europa o que lles convén e o que lles dá a gana. Creo que despois de dicirlles todo isto, que non fai falta siquiera que lle lo diga, porque son listos, saben ler e saben interpretar, e esta é a realidade, home, estarán do lado bo da historia e non se confundirán e irán para outro lado. Pero xa grave, gravísimo, é que modifica o Real Decreto de traspaso do litoral, de modo que o informe preceptivo do Estado, que non era vinculante, convértese en vinculante, aquelo que asinou o ministro Torres fai pouco máis de un ano, xa pretenden tiralo pola borda. Así actúan estos señores. Dalles igual o Constitucional, dalles igual que gañemos. Ao final, eles é unha persecución que non entendemos a que obedece. E por último, afecta as competencias exclusivas autonómicas invadindo un procedemento que só pode regular a comunidade autónoma referido ao outorgamento ou á revogación das concesións. Polo tanto, isto non é grave, isto é gravísimo. Señorías, estamos ante un asalto á nosa costa e ás nosas competencias que resulta inaudito. Porque o que temos enfrente é un goberno o que non lle importan as sentencias do Tribunal Constitucional, non lle importan as competencias recoñecidas no Estatuto de Autonomía, dannos a competencia en menos de un ano, pretenden que non sirvan para nada, pois dígolles, podemos demostrar o que fixemos en 10 meses, que foi moito, frente aquilo que non fixeron dende o Goberno Central dende hai moitísimos anos e, sobre todo, para nós a costa non é un negocio, como foi acto de agora para o Goberno Central. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Bos días, señorías. Escoitei con moita atención a intervención da señora conselleira. A vehemencia coa que falaba das cousas que o seu goberno ten pensado facer no litoral, que me parece moi ben. Un goberno que xa loitou con enerxía e con ganas por as competencias, chegando incluso hasta o Tribunal Constitucional, como todos sabemos, e que, bueno, cando se firmaron as competencias, a transferencia de competencias, pois con gran aparato publicitario mediático, pero claro, polo que vexo, a loita por as competencias non rematou. Eu dixen, bueno, agora teñen esas competencias, van a empezar a facer cousas no litoral, pero polo que vexo, a litiosidade vai seguir. Polo que vexo, con forza, non? Neste caso, pois contra ese regulamento que se está tramitando no Estado Central e que a conselleira pois estima que pode invadir competencias das recientemente transferidas. Seguramente que coñece aquela frase que decía o conde de Romanones, non? Fagan vostedes as leis e a min deixenme os reglamentos, non? Entonces, bueno, igual van por aí os tiros e entende pois que efectivamente pois ese reglamento pode acabar invadindo na práctica competencias recién transferidas. Pero claro, a min o que máis me chocou é pois que esta conselleira é conselleira de Medio Ambiente e non é conselleira de Costas, porque esa conselleira non existe. Eu estaba pensando que ao mellor o goberno galego ten que facer unha consellería específica, porque entre o moito traballo que van ter que facer e o moito tempo e as moitas enerxías que lle vai seguir consumindo a litiosidade, que polo que vexo vai seguir pois increscendo no futuro,
que non que se van a olvidar da parte de Galicia que non é costa. Non porque se esquezan, é que o tempo é finito, os recursos son limitados, a propia atención persoal da señora conselleira, para quen os días teñen tamén 24 horas como para todos e non máis, pois eu penso que ao mellor vai se esquecer da provincia de Ourense que non ten litoral, pois por a incapacidade física de poder abordar absolutamente todos os temas. Entón, xa digo, entre o que se ten pensado facer no literal, porque efectivamente algo habrá que facer, e entre a litiosidade, ao mellor acaba consumindo máis tempo e máis atención e máis recursos esa litiosidade co Estado que a propia xestión do litoral. Pero claro, voulle recordar, vostede é conselleira de Medio Ambiente, non somente de costas, entonces non se esqueza, porque claro, xa digo, eu estaba escoitando e decía, pero que esta persoa non vai ter absolutamente ningún tempo, ni ninguna enerxía, ni ningún recursos, nin capacidade de prestar atención ao resto das competencias da súa Consellería de Medio Ambiente, por exemplo, por poñer un exemplo dos ríos, non? Falase moitas veces da longitude da costa galega. Bueno, vostedes saben que a longitude de costa é o que en matemáticas se chama un fractal, non hai unha... Depende da resolución de rectificación da costa, pero bueno, non nos vamos a meter neso. Me refiero que se sumamos as longitudes das orillas dos ríos da provincia de Ourense, ao mellor suman máis que a costa. Bueno, quero dicir con isto, señora conselleira, me parece moi ben todo o que lle dixo, parece moi ben que a Comunidade Autónoma Galega asumir a competencia litoral, pareceme comprensible o seu recelo ante ese reglamento, fíxome, como dixen antes, lembrar esa cita de Romanones, pero claro, voulle dicir, non quero ou non queremos desde o meu grupo que eso supoña merma de atención, merma de recursos, merma de capacidade de xestión no resto de competencias que lle corresponden á súa consellería e que afectan directamente a unha provincia que non ten litoral. De momento, a mellor dentro de uns cuantos millóns de anos, en base a eso que decía Wegener de que se moven as placas, o mellor acabamos tendo litoral. Pero é difícil, porque xa en todos os eóns que levamos de historia, Galicia, e particularmente a provincia de Ourense, a que máis tempo leva xeolóxicamente emerxida, non? Ten consecuencias, por exemplo, o tema do radón, etc. Bueno, me refiero con eso. Eu xa critiquei en varias ocasións a tendencia que teño percibido neste goberno galego de mirar cara ao litoral e de prestar atención priorizante, que ademais foi explícitamente manifestada nunha comisión, e agora eses temores acaban de medrar en min, porque claro, xa non é solamente que lle presten atención á xestión propia do litoral, sino que a esa litiosidade que vai ter, ou que vai seguir tendo co Goberno Central, que probablemente tamén este sendo unha instrumentalización de outra clase de conflitos que teñan contra ese goberno a nivel político. Pero bueno, quer dizer, eu en todo caso voulle recordar, parafraseando aquela canción de Serrat con letra de Mario Benedetti, o sur-leste tamén existe, a provincia de Ourense tamén existe, non se olvide do tema dos incendios, non se olvide de todas as competencias medioambientais que ten acerca do interior, e se ve que lle desbordan que lle desbordan o traballo, eu propóñolle que lle sugira ao señor presidente e ao seu goberno que no tema da costa cree unha consellería específica, porque estou vendo que ao mellor fai falta é que vostede ou outra persoa se dedique ás competencias de medio ambiente, entre as cuales están os ríos, os montes, os incendios e todo aquilo que non ten na práctica nada que ver ca costa galega, ca fermosa costa galega. Falou moito tamén dos VICs, falou dos muiños, os regatos dos ríos da provincia de Ourense e toda Galicia tamén teñen preciosos muiños, preciosos entornos nos que se poden facer sendas peatonais, nos que se poden tamén promocionar camiños, etc. Sencillamente, un toque de atención á súa capacidade de atención. Atenda tamén que non se vexa saturada por todo ese traballo que vostede acaba de manifestar, vai ter que chegar incluso a litigar a nivel europeo. Bueno, non lle rendo as ganancias, a súa capacidade de traballo xa ten que ser alta para ser capaz de abordar todo eso. Entonces, xa lle digo, ou ben
lle presta algo menos atención á costa para poderlle prestar a atención suficiente á provincia de Ourense e ao interior, ou ben desdoblen as competencias entre unha Consellería de Costas propiamente dita, exclusiva, e o resto, pois, na que quede na Consellería de Cambio Climático e de Medio Ambiente como de momento está ostentando vostede a súa titularidade. Nada máis, gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor López Font. Grazas, presidente. Bo día de novo a todas e todos. Grazas, conselleira, pola súa comparecencia, que era para informar sobre a planificación e os avances na tramitación de expedientes. Penso que non dedicou ni o 5% a este tema en concreto. Debería haber falado máis do que han desarrollado vostedes en canto á legalidade, porque a transferencia de competencias debía marcar un antes e un despois na protección do litoral de Galicia. Pero a realidade é outra. Dende que a Xunta asumiu as competencias plenas nesta materia, o que vemos non é unha mellora na protección ni na ordenación da nosa costa. O que vemos é a improvisación, a rapidez en moitas cousas, a falta de transparencia e, sobre todo, a ausencia dun proxecto sólido do país. Prometéronnos unha xestión máis próxima, máis eficaz e máis adaptada á realidade galega, pero a realidade é ben distinta. Non hai unha planificación clara, non hai diálogo suficiente cos concellos. Falou de 18 concellos, nin con sectores afectados, e tampouco hai garantías de que o noso litoral vai a ser protegido como merece. Mira, nestes meses, dedicáronse a confrontar de novo co Goberno de España sobre os expedientes recibidos sin máis xestión que esta. A súa comparecencia é o mellor exemplo de que solo se han dedicado a confrontar co Goberno de España. E acusa de negocio, de reino de taifas, de retrasos, de todo es gravísimo, de todo está fatal, pero la realidad es que Galicia non pode permitirse tratar o seu litoral como un recurso calquera. Falamos de miles de empregos vinculados ao mar, á pesca, ao turismo sostible. Falamos de ecosistemas frágiles que necesitan cuidado e respeto. E falamos tamén dunha identidade que forma parte do que somos como pobo. En lugar de reforzar a conservación e apostar por un modelo sostible, a Xunta optou por xerar incerteza normativa, debilitando os mecanismos de control e abrindo a porta a unha maior presión urbanística en zonas especialmente sensibles. Isto sí que é negocio, conselleira. Prometeuse unha xestión máis próxima, máis eficaz e máis transparente. E o que vemos é opacidade. Conselleira, onde está a estratexia integral para o litoral galego? Onde están os plans específicos para hacer fronte ao cambio climático, ese al que vostede non asiste ás reunións, a erosión costeira ou a subida do nivel do mar? Non basta con asumir competencias, hai que exercerlas con responsabilidade, con rigor e con visión de futuro. Preocúpanos especialmente a inseguridade xurídica que se está xerando. Os concellos, 18, dice vostede, non teñen directrices claras. Os profesionais do mar non saben a que aterse e a cidadanía percibe que se está tomando decisións sin criterios sólidos. A Xunta vendeu o catálogo, e fixo vostede, o tempo é reducido, a Xunta vende o catálogo de bens de valor cultural no litoral como un instrumento estrela da lei do litoral. Inicialmente, porque deu vostede datos diferentes, inicialmente identificaron 1.100
582 elementos ao longo da costa galega con valor patrimonial, arquitectónico, industrial, arqueolóxico, etnolóxico ou artístico. 812 deses bens, un 51,3%, son arquitectónicos e a propia Xunta destaca que poden ter novos usos compatibles coa súa conservación. É dicir, abre a porta á reutilización deses inmobles costeiros para actividades económicas, turísticas e hostaleiras. Isto, unido ao procedemento de ocupación dos usos no litoral de Galicia, marca un esquema real de usos, servicios de tempada, instalaciones desmontables, eventos, actividades de alta intensidade económica. Na nosa opinión, o chamado catálogo de bens do litoral non é unha ferramenta de protección do litoral. É, sobre todo, un catálogo de oportunidades de negocio. A propia Xunta sinala que máis da mitade desos 1.582 bens son susceptibles de novos usos. A realidade para nós é que están a preparar un mapa onde poidan autorizar novos usos lucrativos nun muro de contención, non un muro de contención fronte á especulación, non un muro de contención para a protección do litoral. Como non imos desconfiar da maneira en que pretenden catalogar bens ou autorizar usos? Mire, a Lei de Medidas para o ano 2026 agudiza a desprotección do litoral. Datos que avalan esa desconfianza, vos exemplos incluída no proxecto de Lei de Medidas Fiscales para o ano 2026. A Lei de Medidas Fiscales debería ser un instrumento para axustar aspectos menores e técnicos de uns orzamentos. Isto é especialmente grave cando trátase dunha norma tan sensible como a Lei do Patrimonio Cultural de Galicia, que debería preservarse como marco de protección e non de desregulación. As modificacións introducidas revelan unha orientación claramente liberalizadora, orientada a facilitar intervencións urbanísticas, forestais e turísticas en contornos protegidos tamén no litoral, reducindo os controis previos e debilitando a tutela de administración autonómica sobre o patrimonio. A Xunta, baixo a retórica da simplificación administrativa, está a erosionar os mecanismos de garantía de conservación patrimonial e transferindo competencias aos concellos sin asegurarles medios técnicos ni persoal especializado. E chegamos, por vontade de vostede, ao Reglamento de Costas. Nada ten que ver con a súa solicitude de comparecencia e vemos que se converte as súas afirmacións en un catálogo e un conjunto certamente de mentiras. Porque o procedemento da modificación do Reglamento de Costas arrancou no 2021. É un piloto de infracción ao Reino de España por incumprimento de unha directiva de servicios. Moi grave as súas afirmacións al negar como ha sido o procedemento, porque as conversacións oficiais do Ministerio son de 26 de xaneiro de 2026. E vostede, coa súa visita, non sei se dixo que non iba de paseo, non sei como dixo, o que é certo é que foi a combatir literalmente a normativa española. E lo que é evidente é que, como decía, estamos ante un conjunto de mentiras porque certamente se trata de dar cumplimiento a lo que modifica el procedimiento de infracción de la Comisión Europea para evitar unha condena al Reino de España. O día que vostede quera falar en concreto do Reglamento de Costas, pois evidentemente debería traer unha proposta concreta, pero decir que a modificación que se pretende en absoluto impide que se otorguen concesións do dominio
que non impide que se otorguen concesións de dominio público marítimo terrestre. Exclusivamente modifica o procedemento de otorgamento das concesións de actividades económicas para garantir a concurrencia competitiva exixido pola Comisión Europea. E respecto ao sector marindustria non se prevén reducións do prazo respecto ao regulado desde 2014. O exixido por la Comisión Europea no procedimento de infracción é un texto sometido a información pública, coñécese, e evidentemente lo que en ningún caso significa es que se vayan a anular concesións, en ningún caso. Por lo tanto, sí, o único que se pretende é corrixir aqueles aspectos de duración, tramitación ou outorgamento, xestión, prórroga e extinción dos títulos de ocupación de dominio público terrestre, que é a Comisión Europea a que considera que non son conformes co artigo 12 da Directiva de Servizos. Por lo tanto, estamos ante unha situación no que no Goberno pretende modificar o reglamento para dar resposta a las indicaciones de la Comisión Europea e evitar unha condena maior ao Reino de España que a vostedes parece que non lles importan en absoluto. Pero, insisto e remato, cando queran falar do reglamento de costas, falamos. Cando queran vir a falar dos expedientes, como hoxe, convendría que vostede se ativese ao que hemos recibido como orden do día deste pleno. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Bará. Señora Vázquez, a verdade é que lle se vese o plumeiro a primeira de cambio. Efectivamente, puxeron na orde do día un tema para esta comparecencia, pero realmente iso foi un preámbulo para despois falar do que lle interesaba a vostede. E falaremos diso tamén, pero eu o que quero salientar en primeiro lugar é que vostede veu aquí comparecer no Parlamento para celebrar, dixo vostede, un paso histórico que foi que a Xunta conseguiu a transferencia de unha competencia en 17 anos. Unha en 17. En materia de competencias son uns incompetentes, señora Vázquez. Uns incompetentes. Unha en 17 anos. Por certo, a competencia que xa conseguiran moito antes Cataluña, Andalucía, Baleares e Canarias. E mire, 3 anos despois veñen vostedes a concluir que era unha mini transferencia. Porque, efectivamente, xa lle dixemos daquela, cando se deu este debate, que o Goberno Central seguía mantendo as competencias sobre a titularidade do dominio público marítimo terrestre e o ordenamento xurídico do que se pode e non se pode facer no dominio público, que é competencia estatal. Por lo tanto, trampas ao solitario non valen, señora conselleira. E, efectivamente, temos unha norma estatal que é unha norma centralista, unha norma uniforme para todo o Estado sen ter en conta a realidade diferente que ten Galiza. Ese foi o gran debate que demos nós naquela cuestión, naquel tempo. Mire, Galiza non ten verdadeira competencia sobre a costa, só ten a xestión das concesións e das autorizacións. E vostede veunos aquí a presumir de todo o traballo inxente que fixeran nestes meses e, basicamente, o que nos veu dicir aquí é que autorizaron festas, actividades deportivas, festivais, procesións, que tramitaron 800 autorizacións de actividades de tempada e máis de 400 chiringuitos.
Sabe como se chama isto, señora conselleira? Unha chiringuitada. O seu labor nesta materia é unha chiringuitada. Este é o referente do litoral do Partido Popular. E cando vostede veu aquí a falar dos chiringuitos, por certo, todos imos aos chiringuitos, por suposto, foi unha excusatio non petita. Mire, imos ver que hai detrás dos datos e da propaganda que vostedes levan lanzando todo este tempo e que vostedes nos veu aquí a repetir. Detrás hai un plan para a explotación económica, industrial, turística do litoral, porque vostedes ven o litoral, a costa fundamentalmente, como un territorio para especulación e para o negocio privado. Especulación a toda costa. Chámase isto, señora conselleira. E quen primeiro practica esta especulación a toda costa é o seu xefe de partido, señor Feijóo, que quere apropiarse de 215 metros de costa de dominio público marítimo terrestre para disfrutar en exclusiva a él no seu casoplón de Moaña. Este é o exemplo que dan vostedes, apropiarse do dominio público para seguir disfrutando dele en exclusiva. É que é o mellor exemplo do que vostedes defenden. Imos ver algúns exemplos dos seus logros deste tempo. Vostedes venderon a bombo e prato que ían convocar un cumio, unha cimeira do litoral en setembro do ano 25, convocando 80 concellos para alcanzar un pacto global sobre o litoral de Galiza. Era o titular da prensa nas semanas previas. E máis que un cumio, máis que unha cimeira, foi unha chatola. Porque sabe vostede cal foi o principal anuncio dese suposto cumio do litoral de setembro do 2025? A ampliación da tempada dos chiringuitos de Semana Santa ao 31 de outubro. Este é o gran mérito, o gran logro da Xunta do Partido Popular, que eu xa lle dixen un día, creo que deberían cambiar a sintonía do partido ou polo menos complementala, ademais dos xuntos de Juan Pardo, incluir el chiringuito de Jordi Dan. Porque realmente vaille son, bueno, aparte de que é unha canción extremadamente machista. Cal é o segundo gran logro desta etapa dourada do litoral iniciada no ano 24 ou 23 coa nova lei do litoral? O segundo gran logro é o camiño do litoral. Espero que non lle pase o mesmo que o outro anuncio que fixeron o ano pasado, porque este ano foron a Fitur, tamén con este camiño, que lle pase o mesmo que lle pasou o anterior anuncio do ano 2025, que foi Galicia Refugio Climático, que afortunadamente xa deixaron de utilizalo, porque se deron conta que era unha aberración, que era un disparate vender iso tal como está o mundo, tal como está o noso país tamén afectado polo cambio climático. En fin, veñen vostedes a vender en 2026 un camiño que xa estaba incluído nas directrices de ordenación do litoral e no plan de ordenación do litoral no POL do ano 2011 que non se fixo, señora conselleira. Pero ademais, é que é unha auténtica estafa, é un bluff, porque vostedes o que fan é integrar os camiños e sendas que xa existen e poñerlle unha sinalización conxunta, pero que ademais é unha estafa porque vostedes están vulnerando a súa propia lei que di que antes de aprobar o camiño do litoral hai que aprobar as directrices de ordenación do litoral e tamén o plan de ordenación costeira, que é o que ten que fixar os criterios para facer este tipo de instrumentos, e vostedes saltan por completo toda a normativa que hai que desenvolver. Esa é outra da que lle queremos falar aquí. Que pasa coas directrices de ordenación do litoral que vostede nos dixo que empezaron a tramitar en xaneiro do ano 25, están sin aprobar? Tiñan que estar aprobadas nos 2 primeiros anos da lei, é dicir, en xullo do ano 2025. E é a base para facer todos os desenvolvementos posteriores. De momento só coñecemos o texto da consulta pública previa, que a vostede lle molestaba que no regulamento do Estado fixeron unha consulta pública previa, vostedes fixeron o mesmo, dándonos aí 4 pinceladas do que pretenden facer. Falta por aprobar despois o plan de ordenación do litoral, o plan de ordenación costeira, que en teoría substitúe o plan de ordenación do litoral que vostedes xa derrogaron en parte para permitir poñer, sempre o mesmo, acampamentos, campings, cabanas turísticas en sitios onde antes non estaba permitido.
unha coadeira, señora conselleira, despois hai que aprobar o plan de ordenación mariña en 3 anos, e non aprobaron ningún. Esa é a realidade. E ti vai facendo, non? Miren, puxeron as competencias do litoral na Dirección Xeral de Enerxías Renovables e Cambio Climático, que foi a artimaña da reestruturación do goberno que vostedes intentaron no ano 2024 para burlar a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Non lle funcionou e despois tiveron que facer o que fixeron agora, cambiar a sección terceira. Vostede foi a principal instigadora cando dixo aquilo de hai que tomar medidas. Xa foi avisando, señora conselleira, xa foi avisando. Sí, agora faga o avión, pero vostede estaba dicindo hai que tomar medidas. Falaremos disto tamén mañá. Vostedes, ademais, poñen estas competencias na Dirección Xeral de Cambio Climático e resulta que ignoran, é un exemplo de terraplanismo e de negacionismo de libro, toda a incidencia que está tendo o cambio climático na costa galega en forma de erosión costeira e tamén de subida do nivel do mar. E hai cantidad de informes, hai cantidad de datos, derrubamentos na costa desde Ribadeo ata Tui, señora conselleira. Ese sí que é un gravísimo problema, vostedes miran para outro lado. Non mires arriba, non mires arredor, vostede parece un personaxe da película. Non me dá tempo a falar do catálogo de bens culturais, pero poder facelo na segunda quenda porque tamén trae tela o que vostedes están tramando aí para poñer moitos deses bens nas mans de quen xa sabemos. Pero quixera facer unha referencia tamén, xa que vostede falou diso principalmente ao regulamento de costas, e a min realmente impresioname a súa capacidade de sobreactuación. Porque o que non di vostede é que xa se aprobou un regulamento de costas no ano 2022, que estivo vixente ata o ano 2024, que no fundamental mantense o que decía nesta proposta. Vostedes, como si nada, non lles deron a maior importancia daquela, anulouse por un defecto de forma, vostedes non o recurriron, anulouse por un defecto de forma precisamente porque non foi sometido a consulta pública previa, fíxese. E vostede agora, cando fixeron a consulta pública previa, dixo vostede que querían reformar pola porta de atrás. Dixo o Poto Caldeiro, reformar pola porta de atrás o goberno que cambia sistemáticamente centos de leis todos os anos nos orzamentos, na lei de acompañamento de orzamentos. Pero que me está dicindo, señora conselleira? Mire, por que se ten que cambiar a normativa de costas vía regulamento ou vía lei polo que sexa? Fundamentalmente pola Directiva Europea de Servizos. Quen aprobou a Directiva Europea de Servizos? O Partido Popular. Pero é que é de libro, señora conselleira, é o capitalismo que quere botar as súas gadoupas sobre a nosa riqueza pesqueira, marisqueira das nosas rías. Intentaron xa vostedes coa lei de acuicultura. Sabe o que pasou con iso, non? Acórdase que se mobilizou todo o sector do mar e fixeron gardar ese proxecto. E agora queren facer, vostedes, o goberno central, tanto monta tanto. Queren aplicar o capitalismo ao expolio, a explotación da nosa costa, das nosas rías. E claro, nós tamén defendemos que é aberrante que o marisqueo e a acuicultura intensiva se someta a este tipo de normativas, pero é o que pretenden. E, finalmente, porque son uns fariseos, se realmente queren protexer o litoral, o que teñen que facer, sabe o que? Moléstalle que lle chamemos fariseos? Que pelfina. En fin, son uns fariseos, uns falsos, noutros termos, e se realmente lles interesa o litoral e queren protexer o litoral e a costa, sabe o que teñen que facer? Deixar de abrazar a eólica mariña, que é un risco para as actividades pesqueiras na nosa costa, tamén para a protección da biodiversidade. Remato, señor presidente, señora conselleira, deixen de poñer roupa de camuflaxe, deixen de liar o palangre, porque o PP non quere protexer a nosa costa. O PP é a principal ameaza, un perigo público PP para o noso mar e para a nosa costa. Moitas gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Trénor.
Moitas gracias, presidente. Señorías, viña moi contento, xa empecé a surar antes casi da intervención, pero permitídeme que antes de ir ao tema que faga un agradecemento. Estas semanas, sabes que foron un pouco complicadas, eu quería agradecer a todas as súas señorías o apoio e desexos de recuperación que me fixestes chegar, non? Cando un está mal, cando un está preocupado, pois é moi reconfortante recibir ese tipo de mensaxes. Por lo tanto, moitas gracias a todos por esas mensaxes. Esa sen máis, pois, vou o tema, como di a súa señoría, non? Pero, bueno, primeiro vou facer unha transición, non hai tampouco que abusar. Creo que a importancia da costa é obvia, e creo que ninguén, incluso o señor Ojeaose, pois recoñeceu a importancia que tiña, sobre todo facendo pois esa referencia ás unidades fractales, non? Nos sabemos falar de 2.500 km de costa, pero como ben di o señor Ojea, dunha forma moi poética, a nosa costa tende ao infinito, non? E creo que iso é pois algo moi importante, que por fin todas as súas señorías, que todos os que estemos aquí, pois sexamos capaces de darlle esa importancia. Sempre recordamos que o sector productivo que está ligado ao mar pois afecta a máis de 40.000 traballadores, máis de 9.000 millóns de actividade económica, que supón pois un 5% do PIB da nosa comunidade. Todo isto sin falar das repercusións que ten, tanto como identidade, desde o punto de vista tamén histórico, patrimonial. En definitiva, afecta incluso moito máis do que ten que ver con estas unidades, con estas medidas que decíamos, pero é que ademais dispoñemos dun dos ecosistemas mariño-costeros máis variados e ricos do mundo. Pero todo isto estaba xestionado, señorías, por unha Secretaría de Estado baixo a Lei de Costas de 1978, con todos os problemas e dificultades que isto supoña. E hai que engadir que, ademais, un enfoque do Goberno central sobre a nosa costa que estaba moi alonxado da realidade galega. Un enfoque que buscaba acabar con calquera actividade e presenza humana da costa. Noutras comunidades, o mellor, isto non ten ninguna importancia, pero en Galicia isto é fundamental, isto é vital. Todo isto pois levou a unha realidade marcada por unha falta de xestión absoluta, por unha ausencia total de iniciativa e por unha nula colaboración institucional. Como ben sinalaba a conselleira, ademais eran reinos de taifas, non? Esa xestión estaba caracterizada por criterios completamente diferentes, había unha ausencia absoluta de criterios unificados dentro das autorizacións, dos permisos de temporada, criterios diferentes para os tempos máximos, tasas administrativas diferentes, ou ausencia de uniformidade de garantías económicas. Había tamén traballo pendente e autorizacións sen resolver dende fai moitos anos e, por suposto, como todos xa sabíamos, había un caos administrativo e unha multiplicidade de procedementos que era completamente injustificables e que non tiña razón de ser. En definitiva, todo isto, e sendo todo coñecido polos galegos que de alguna forma ou doutra tivemos relación con costas, o lóxico era pensar que a oposición estaría feliz de que os galegos, que dende Galicia, que a administración galega poidera correxir todo isto. Pois foi todo ou foi xusto o contrario. E en todo este proceso, para que Galicia podía facer ordenación, podía levar a cabo a ordenación e a xestión integrada do litoral, hai que decir que a Xunta de Galicia e o Partido Popular estivo completamente soa, ou estivemos sós. O Goberno central boicoteando, a oposición facendo ruido e acusacións e acatando submisamente, que iso tamén foi unha das cousas que máis nos sorprendeu, o que lles indicaban dende o Ministerio. Do Partido Socialista era previsible. Creo que a ninguén lle sorprende que o Partido Socialista digan o que digan os de Madrid, fagan o que fagan, dean as instruccións que dean. Xa sabíamos que dende aquí pois iban, pois a xustificalo, a defendelo e a dar a cara por el. Espero do nacionalismo, sinceramente, penso que non esperábamos esta resposta. Quizá é verdade que estamos diante dun novo nacionalismo, un nacionalismo
que aspira a absorber o Partido Socialista e que entende que esa sumisión a Sánchez pois é necesaria para limar ese tipo de asperezas que poidera haber, pero creo que deberíamos de defender un pouco máis os intereses dos galegos e menos os intereses do Ministerio. E facendo unha pequena mención, e ademais xa que antes houve pois unha intervención, houve unha iniciativa que tiña que ver co traspaso de competencias, por deixalo claro, o Partido Popular de Galicia ten a vontade de ampliar o autogoberno de Galicia de forma ordeada. Pero a vostedes non lles preocupa o autogoberno de Galicia, nin tampouco lles preocupa para nada mellorar a vida dos galegos e das galegas. Veñen aquí pedindo competencias, nun pleno sí, noutro tamén, pero a realidade é moi diferente. Miren, non votaron vostedes a lei do litoral. Non puideron vostedes apoiar esta lei da litoral. É verdade que di que é cativa, que di que non chega ao litoral, pero a realidade é que cando enfrontamos unhas competencias despois de 17 anos, o Bloque Nacionalista Galego púxose de perfil. Tampouco fixeron coa lei do clima que reforzaba as nosas competencias en metodoloxía. Outra vez, segunda competencia, que o Bloque Nacionalista pois tamén se pon de perfil. Pero é que hai que recordar tamén que agora mesmo hai unha lei que enviou esta Cámara ao Congreso para poder asumir o traspaso de competencia da AP9 que está secuestrado polos seus socios, por o Partido Socialista e por Sumar, e o nacionalismo galego tampouco di nada. E non é que non diga nada, senón que encima pretende facernos crer o que sustituir ese traspaso e a gratuidade da AP9 por unhas bonificacións, pois que toda a súa ambición reivindicativa. Señorías, este Parlamento prioriza os intereses dos galegos e por eso aprobamos unha lei que recoñece as competencias exclusiva da comunidade nesta materia. Lei que foi impulsada polo Partido Popular de Galicia, pero que xa é unha lei de todos os galegos e as galegas. E iso é que é o que para o BNG pois é unha chiringuitada. Señorías, creo que esa non é a forma de defender o noso autogoberno e defender as competencias, porque é moi bonito ponerse estupendo coa defensa do autogoberno, pero quédome coas verbas do seu compañeiro cando dixo que ao final este era o goberno de todos os galegos e as competencias non son dun goberno, senón que son de todos os galegos e, en definitiva, son as competencias de Galicia para xestionar o seu. Pero chegar hasta aquí non foi nada sinxelo. E só por facer un pouco de memoria, resumindo moito, a Costa estaba xestionada por persoaxes que representan a perfección o que é o sanchismo. Esa ministra, que seguramente é a exministra Rivera, a conversa da enerxía nuclear, e o secretario de Estado, o señor Morán, Hugo Morán, para os que o coñecen. Hugo Morán é ese alto cargo que non ten ningún tipo de formación, que describiu a lei como unha declaración de independencia que está vinculado ao caso de corrupción das enerxías renovables e que, máis encima, é un persoaxe que é machista. E é machista na relación que ten con este goberno e na relación que ten coa conselleira. En ese caso, en ese senso, non escoitei tampouco a ningunha das súas señorías poñerse de lado da conselleira para defenderse destes ataques machistas do secretario de Estado. Ese secretario de Estado é o mesmo que quere xestionar o lobo en Galicia cos mesmos criterios que en Murcia. É o mesmo que cando vivimos a crise dos peles estivo un mes desaparecido e non enviou axuda a Galicia cando correspondía. E ademais é o mesmo secretario de Estado que nos debe 2,1 millóns de euros aínda pola crise dos peles e que nos debe 12 millóns de euros pola xestión do lobo. En definitiva, un persoaxe dañino para Galicia que acaba de ser, ademais, nomeado como presidente da EMET despois dunha modificación por decreto deste organismo e que, en definitiva, pois non sei que informes necesitará Sánchez ocultar para poñer aí a esa persoa que non ten nin experiencia nin formación na materia. Como decía, un persoaxe dañino, moroso con Galicia, salpicado
pola corrupción, pois ese era o encargado de xestionar algo tan importante e tan complexo para a nosa costa. Por suposto, todo foron problemas e dificultades. E, señor Bará, xa que falan vostede, fixo referencia ao sector judicial, eu creo que desde esta Cámara debemos de pedir un respeto ás decisións judiciais. Debemos de defender a independencia dos xuíces dentro do seu autogoberno tamén, para decidir as decisións que consideran oportunas de nomeamentos ou de cambios internos. E deberíamos de defender a separación de poderes. Creo que sumarse o ataque aos xuíces e chamarlles ultras creo que non é defender a separación de poderes. Creo que ver escandaloso e decir que hai togas que queren facer políticas creo que tampouco é o correcto. Creo que tildar a decisión do Constitucional como un verdadeiro golpe judicial creo que tampouco é a mellor forma de defender a independencia judicial. E creo que burlarse das grotescas instruccións sobre a trama, neste caso rusa do proceso, creo que non é a forma de relacionarse cos medios de comunicación. En todo caso, pois falar de lawfare, cando cada vez que os xuíces fan o que non lles gusta, creo que amosa moi pouco respeto. Pero en todo caso, señor Bará, se non estiveramos tanto mando aí, o que non entendo é por que esperamos tanto. Explíqueme vostede, señor Bará, por que deixamos que houbera 100 resolucións que entendemos que non eran correctas, por que recurrimos ao Tribunal Superior de Xustiza, por que recurrimos ao TJUE, se podíamos xa meter man, como di vostede. Creo que deberíamos de respetar millor as decisións que toman as decisións de autogoberno da propia xudicatura e non atacar desta forma. Como ainda me queda un turno, despois falarei do moito que se fixo precisamente con esta lei e do moito que se podía haber feito tamén ao longo de todos os anos, que parece que os partidos de oposición lles importan moi pouco. Mas nada, moitas gracias. Aplausos. Pero por favor, creo que si non eso, bueno, que se non parecería que quedamos nun vacío aquí, tampouco é bo que o Parlamento teña. Digo, bueno, nada, Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, doña Ángeles Vázquez Mejuto. Gracias, presidente. Señor Ojea, é certo que Ourense ten 3 parques naturais que son maravillosos. Aí está Xurés, Enciña da Lastra e Invernadoiro. Xa lle podo adiantar que teremos moi boas noticias en breve para estes parques e, polo tanto, verase beneficiada toda Ourense. Coincido con vostede, efectivamente, a Galicia os 1000 ríos, regatos, a Galicia iríalle moito mellor se a competencia fora única e non estivera dividida en 3 confederacións e augas de Galicia, porque é certo que a interpretación é totalmente distinta. Independentemente de todo iso, estamos axudando a todos os concellos de Ourense, algo que terían que estar facendo as confederacións e non están facendo, pero aquí non podemos permitir galegos de primeira e de segunda. Por outro lado, é certo que o señor Bará moléstalle que falemos de refuxios climáticos. Pois mire, cando Galicia lle vai ben hai que presumir de que vai ben. Cando Galicia é a comunidade autónoma que máis reduciu as súas emisións de gases de efecto invernadoiro, hai que presumir diso porque é o peor inimigo en relación ao cambio climático. Polo tanto, se queremos falando de refuxio climático, será Ourense quen máis axudas leve nese sentido, ou igual que tamén é Ourense a que máis axudas leva dentro do que é o meu eido de competencias, como pode ser o Fermosís. Dito isto, señor Fon, eu creo que vive vostede nunha Galicia distinta, non sei se é que está absorbido por Vigo ou simplemente pois non lle dá tempo de ler as cousas. Cando falo de 18 concellos, digo 18 concellos que decidiron presentar o seu plan de xestión para
a súa costa. E nos demos cursos, falamos con eles, e hai outros que decidiron que sexa a propia Xunta de Galicia, a través da Dirección Xeral competente, quen dé as autorizacións pertinentes, e incrementamos o número de concellos en relación a cando tiña as competencias costas do Estado. Por outro lado, cando vostede divaga e de repente di que si hai non sei quen que se está facendo con non sei canto, eso refírese vostede a Villa PSOE ou a que é o que se está referindo? E por outro lado, é que non sei se vostede pretende que a baleira de Cee siga sendo baleira, pois é que miren, non, é que xa non se pescan ballenas e, polo tanto, é que xa non ten sentido esa baleira e, polo tanto, hai que darlle un segundo uso. E digo unha baleira, como podo dicir outras cousas, pero con total transparencia dentro dese catálogo que, por suposto, tiveron vostedes a oportunidade de facer as achegas correspondentes e un catálogo que sigue vivo. Cando fala de que non sei se era uns ou outros, que ao final o que autorizamos son procesións, festas, pois mire, que as procesións e as festas tamén, pero tamén damos concesións para que se poidan cambiar canalizacións que, de xeito reiterado, o Goberno Central, costas do Estado, non o permitía e, polo tanto, iban os vertidos directamente á ría. Falamos, por suposto, da canalización entre Cambados e Vilanova. E así tiñan Galicia e así tiñan as súas rías. Eu dígolles, miren un pouco máis para Galicia e deixen de ser tan sumisos co Goberno Central. Por outro lado, teríalles que dicir que supoño que sabe vostede que España ten aberto un total de 101 expedientes de infracción, batiu todos os récords. Os récords estaban en outro país que non vou nomear. Nunca se pensou en Europa que España fora a primeira, pois fíxese, somos os últimos noutro eido, pero abrindo expedientes somos os primeiros. Italia leva con unha sentencia en relación a costas dende o ano 2016. Aínda non recibiu, señor Fon e señor Bará, ningún tipo de sanción. Siguen loitando por aquelo que creen xusto para eles, independentemente que eu crea outra cousa, pero siguen loitando polo seu país, cousa que non fai España. E non facendo España, señores do BNG, vostedes son tan cómplices como eles, porque ao final apláudenlles todas esas barbaridades a costa do que sexa, con simplemente si lle sirve para criticar un pouquiño máis aínda o goberno galego. E máis, dígolles, ano 2003, señor Fon, expediente de infracción en relación a patrimonio natural, leva pelexando España 23 anos. Aí sí que chama a porta das comunidades autónomas para que lle axudemos e aínda non foi sancionada. Polo tanto, isto é unha disculpa enorme que ten un fin e ese fin lévano perseguindo dende o ano 2018. Señor Bará, dirían na miña aldea que están totalmente a monte e esa é a verdade, Señores do BNG, están a monte. A monte e dalles o mesmo, eu só lles pido, home, eu xa sei, señor Bará, que se está moi ben aí sentado, en realidad a responsabilidade non ten ningunha, uns cuantos anos, pero vaya ampliando vostede un pouco o dicionario do BNG, porque eu escoito continuamente o mesmo. Incompetentes, especulacións, negocio, negacionismo, bueno, agora xa un paso máis, e chama terraplanista. Bueno, pois xa está, porque vostede o diga, e fariseos ou fariseas. Ese termo que a min non me gusta en absoluto é o propio de vostedes. Podíano levar pola camiseta diante e detrás, vale? Dependendo de como lles vai a auga, para arriba ou para baixo, sin ningún sentido e, ademais, sin ningún tipo de criterio. E cando digo que non teñen criterio é que non podía faltar o señor Feijóo, o cal soñan continuamente aquí, e non podía faltar unha vez a súa mentira, que intenta agrandar. E intentando agrandar, intenta dicirlle á sociedade, primeiro, que si unha lei era para salvar única e exclusivamente unha casa, Casoplón,
chámelle vostede como queira do señor Feijóo, pero si vostede debe de saber a realidade, porque se non a sabe, home, non sei, o seu grupo debía de expedientalo. Sabe vostede que non é a nosa competencia, verdad, señor Bará? Sabe vostede. Entón, se o sabe vostede que as compensatorias son do Goberno central, que van da man con eles, que o aplauden, por que continuamente saca a colación aquí o señor Feijóo cando son vostedes os que poden facer ou deberían poder facer algo? Nós nada, porque non é a nosa competencia, pero siguen dándolle voltas ao bombo a ver se así sigue, pois non sei, retumbando por algún lado. É certo que cando a Galicia lle vai ben, os señores do BNG queren enmudecernos e, polo tanto, din refuxio climático. Que tontería, que barbaridade, di esa conselleira. Presumimos, claro que sí, de refuxio climático. Cando facemos o esforzo, todo Galicia fai o esforzo, as empresas tamén o fan para menos emisións de CO2, cando en Galicia suben menos as temperaturas 0,5 grados con relación ao resto de España, cando as súas augas están menos contaminadas, cando a calidade do seu aire é mellor, claro que podemos falar de refuxio climático e ímolo seguir facendo, señor Bará. Esa é a realidade. Por outro lado, segue vostede dicindo que a costa en mans de non sei quen. Home, é bo que dea nomes e apelidos, porque esta historia de díxome. A ver, dígame vostede, entón, en mans de quen está todo isto, señor Bará? Non vai a ser que teña un irmán, unha irmá, un cuñado, unha cuñada, un primo, unha prima, ou algo por aí que xa se fixera con algunha historia destas. Home, seamos un pouco máis serios e, sobre todo, sigamos avanzando. O sector primario que meteron na Directiva de Servicios, non pode estar na Directiva de Servicios. E iso é o que non está defendendo o Goberno central. E vostedes son cómplices do Goberno central. E foron eles que, por escrito, lle viñeron a decir: mire, metemos tamén o sector primario, verdade? As bateiras, os parques de cultivo. Como que non? Se está por escrito, léano polo menos, dedíquenlle un mínimo de tempo. Doume conta que non leu vostede nin o regulamento do 22, nin leu tampouco este, pero teñolle que decir, claro que recurrimos, e había un defecto de forma, e era consulta pública, que estos señores, pero como que non recurrimos? Claro que recurrimos, é que, vamos a ver, terei que vir darlle ao presidente o recurso, isto é unha broma, como me pode negar vostede eso? Pero, independentemente de todo isto, é que defecto de forma nun primeiro momento, despois volveron a quitar, tiveron que recuar, porque todas as comunidades autónomas non estaban de acordo e agora volven coa terceira intentona. Pois eu voulles dicir, seguiremos loitando polo sector primario porque non pode estar incluído dentro da Directiva de Servicios e non podemos tratar un parque de cultivos, unha bateeira, igual que unha conserveira ou un hotel. Pasotismo, pois, mire, voulle decir, de pasotismo nada, aquí hai un traballo continuado e eu dígolles, claro que hai temporales, claro que a costa se ve afectada, claro que se piden os distintos informes e a inversión que fai o Goberno central na costa, porque as obras de interés son competencia. Claro que son competencia, igual que o dominio público marítimo terrestre, é do Estado, pero a xestión é nosa. Isto é así, goberne quen goberne. Entón, o canon do litoral, a min gustaríame saber, porque non o sabemos. E sería bo que os tres grupos parlamentarios lle preguntemos ao Ministerio canto recauda de canon o Ministerio en Galicia, donde se está invertindo, e máis daría un paso ao frente, e igual que vai pedir o País Vasco, tamén Galicia o vai pedir, que ese canon se veña para Galicia. De feito, nós negámonos a cobralo, porque as comunidades autónomas non somos de segunda, as comunidades autónomas non somos xestorías, as comunidades autónomas estamos para legislar ata onde podemos, estamos para xestionar e iso é o que estamos facendo agora mesmo. Xiringuitada, que xeito de nomealo dun xeito
tan despectivo. Gustan os chiringuitos. Estou namorada dos chiringuitos, pero estou máis namorada de quen xestiona os chiringuitos. Desa mariscadora que no verán ten outro posto de traballo e traballa no chiringuito, vale? Dese señor que vai ao mar e tamén ten o chiringuito. Deses familiares que traballan nos chiringuitos. Pero, que me están dicindo? Por que me están contando? Mire, é que a señora Pontón dixo que o señor Feijóo quería cambiar o marisco polo chiringuito. É que este é o colmo dos colmos. É que como poden dicir esas burradas? Pero falen con eles continuamente. É que é unha broma. Son máis de 2.000 personas as que traballan. Son 2.000 personas locais que están aí, que nos están dando un servicio. E dando o servicio, despois comemos as xouviñas e os calamares e tomámonos unha caña. Ou é que o que pretenden vostedes tamén é que veña unha cadena de Estados Unidos e nos poñan unhas hamburguesas en vez de tomar produto local? É iso o que queren. Eliminamos os 350 chiringuitos da costa. Iso é o que pretende? Pois mire, non nos imos eliminar. Demos a continuidade dende Semana Santa ata o 31 de outubro. Simplificámosles para que pidan as autorizacións e dámoslle a seguridade por 4 anos. Pretendían que nunha provincia fora un ano máis 3, noutra 4, noutra ano a ano. Bueno, en fin, son realidades que o único que lles pido é esa chiringuitada, respétena, porque forma parte da nosa cultura, pero tamén da nosa economía. Esa é a realidade. En canto ao camiño litoral, disfruten del, porque iralles moi ben, non o dubiden. E a partir de aí, a transparencia non a poden negar. Teñen vostedes un visor onde saben de primeira man cal é a situación de cada unha das partes do noso litoral. Por outro lado, a transparencia é total dende o momento en que estamos traballando nese rexistro para que todo o mundo saiba quen ten unha concesión e ata cando ten unha concesión. E a miña pregunta é, vostedes querían seguir estando como estábamos ata o de agora, con ese oscurantismo e tomando decisións a lixeira sin contar cos galegos e coas galegas? Se é así, por mal camiño van vostedes, e dígano directamente para que tamén os galegos saiban con quen poden ou non contar. Moitas gracias. Gracias. Rolda especial, declaracións, Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Saludos de novo, señorías. Señora conselleira, tomo a palabra de que dixo de que na provincia de Ourense iba a haber noticias boas, según dixo, en referencia a 3 zonas naturais fermosas, como vostede dixo. Nunha delas, pois houve un recente acordo entre o seu partido e nós durante o debate do Estado de Autonomía. Esperemos que eso sexa así. Tamén quero aproveitar para lembrarlle, fala vostede de refuxios climáticos en Ourense. Hombre, o asunto de chamarlle refuxio climático ao recente acordo que firmou co Concello de Ourense, unha cantidad mínima de árbores nunha rúa, que realmente é unha estrada concreta durante uns poucos centros de metros, é un pouco pretencioso chamarlle refuxio climático, unha inversión de pouco máis de 300.000 euros. Vostede pensa que as temperaturas de Ourense, que este domingo pasado, antronte, alcanzou de novo, como terá visto na prensa, porque claro, se vostede é a conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, seguirá esa clase de noticias, non? Saberá que Ourense bativo o récord de temperatura antronte mesmo, 30 grados e medios en pleno mes de abril. Tamén, seguramente, seguiu recentemente as noticias de que a cidade de Ourense, a súa área metropolitana, ten a peor calidade do aire de España, según dixeron as noticias. Eso probablemente se deba, digo eu, a orografía, non? Vostede sabe que
hai un mapa, aquí na sala de portavoces deste Parlamento, hai un mapa colgado da parede tridimensional, feito con curvas de nivel. O outro día estuve no mirando con atención e, efectivamente, aí vese o foso no que está metido a cidade de Ourense e que, por lo tanto, pois condiciona probablemente en grado sumo pois que a calidade do aire, ao non ter renovación fácil, pois sexa tan mala como din os informes, non? Colocar árboles na cidade, como lle levamos pedido repetidamente desde o Concello. Pedimoslle pois entre 10 e 15.000 árbores, que hai incluso un proxecto xa feito que o pagou o Concello e que se lle fixo chegar. A Organización Mundial da Saúde di que para revertir os efectos das altas temperaturas e do cambio climático en Ourense farían falta implementar 26.000 árboles, mire que casi o doble do que lle pedimos desde o Concello. Pois, bueno, teñan en conta esas peticións, un pouco menos falar de refugios climáticos e iso, e logo un pouco máis de facer. A veces, como din os psicólogos, o falar moito é un mecanismo de compensación de facer pouco, non? No caso concreto da avenida de Otero Pedrallo, pois tamén contribuirá a baixada de temperaturas e a descarbonización, pois o facer ese soterramento que vimos pedindo tamén desde tempo atrás, ainda que xa non compete a súa consellería, pero, bueno, aproveito tamén para recordalo aquí. Volvo a repetir o que decía na miña primeira intervención, que esa atención que lle presta á xestión del litoral, que me parece moi ben, tanto no aspecto de todo o que teñen pensado facer, que esperemos que realmente sexa positivo. Como todas as cousas, probablemente haya aspectos censurables ou discutibles, pero tanto nese aspecto como no aspecto de que se lle vai a consumir moito tempo e moitos recursos na litixiosidade co Estado, por o tema de todos eses conflitos que están tendo, que non o meu temor de que lle reste atención á provincia de Ourense e o problema probablemente inminente dos incendios, as altas temperaturas das que xa estamos empezando a falar, non anuncian nada bo nese sentido. Recordarlle o tema dos árbores para a cidade de Ourense e a ver se materializan esas boas noticias que vostede di para os 3 parques naturais dos que falou. Voulle facer un inciso concreto no Parque do Xurés, que tamén non o meu, porque, como dixen antes, hai un acordo que esperemos se cumpla entre o seu grupo parlamentario e o meu, o grupo parlamentario do seu partido e o meu, para potencialo, pero que ao mesmo tempo acabe sendo un recurso económico, un recurso turístico, un recurso que xenere riqueza no territorio, o cual tamén vai ir ligado, como tamén dicía durante o debate de Estado de Autonomía, ao remate desa autovía entre Celanova e a fronteira de Portugal, que tampouco compete ao seu departamento, pero que tamén aproveito para lembrar aquí. Nada máis, gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor López Font. Grazas, presidente, de novo. Benvido, señor Trenor. Un placer terle con nós. Resumen da comparecencia, todo menos o que estaba previsto. Eslogans e máis eslogans, escenificación de críticas ao Goberno central, como sempre, e reglamento de costas. Contounos as súas conversacións informais que tivo en Bruselas, como se fosen decisións do Goberno da Unión Europea cando isto corresponde ao Goberno central. Vostede non é a portavoz da Comisión Europea. Por tanto, o manifestado aquí de forma interesada son as súas opinións persoais. Pero lle pregunto, queren incumprir a normativa europea vostedes? Pretenden prorrogar a dedo as concesións? A que empresa ou empresas queren beneficiar? Mira, vostedes utilizan a competencia do litoral a Galicia
para abrir a porta a usos impropios e intereses económicos e reducir os estándares ambientais. Estamos convencidos de que preparan un mapa de usos lucrativos. E falaba vostede de negocio do Goberno central. Xa veremos. E falaba de transparencia, cando modifican pola parte de atrás 20 leis ao ano pola porta de atrás. Mire, existe unha liña moi fina entre a compatibilidade dos usos e a xestión económica do noso litoral coa protección da nosa costa. Nós, os socialistas, non queremos que se cometan abusos ni imitar as auténticas barbaridades que se cometieron noutras costas españolas. Pero claro, levan toda a mañá pedindo respeto ás decisións judiciais e molesta a referencia al chalé ilegal da parella do señor Feijóo. E ninguén pode ignorar a cuestión máis evidente. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia declarou ilegal a autorización que permitiu o chalé da parella do señor Feijóo na costa galega. Un caso que simboliza perfectamente o que advertimos hoxe. Un modelo litoral, permeable á presión privada, permisivo co abuso e alosado dos estándares ambientais e legais que deben ser un espazo tan sensible. Porque aquí en Galicia temos malos precedentes co goberno galego, pois antes da lei do litoral flexibilizaron a lei de ordenación urbanística para legalizar construcións ilegais e facilitar os expedientes de reposición de legalidade na costa ou modificaron a lei de costas cando Mariano Rajoy presidía o goberno de España, pero en funcións para conceder unha prórroga in extremis a Ence na ría de Pontevedra ata o ano 2073. Miren, a conclusión, Galicia merece unha política litoral seria, dialogada e ambientalmente solvente. Galicia precisa máis autogoberno, sí, pero ben exercido desde o diálogo e non desde a confrontación partidista como practican vostedes día a día. Galicia necesita un modelo litoral ordenado, non unha carreira por contentar a intereses urbanísticos como no pasado. E tamén precisa unha política climática á altura, non? Unha conselleira como vostede ausente nas grandes citas, nin unha xunta que fala de sustentabilidade ao tempo que erosiona a protección do seu patrimonio. Se queremos verdadeiramente defender o litoral galego e preparar o país fronte ao cambio climático, hai que abandonar o camiño da unilateralidade e da confrontación, porque a cuestión ambiental teñen vostedes cero credibilidade. É difícil confiar nun goberno que non acude a cumbres climáticas, que usa como vostede, de forma reiterada, expresións como chiringuitos ecosostibles e redacta leis que, como sinalou vostede, o voto concorrente poden pôr en risco o equilibrio ambiental do litoral. Cando o seu propio catálogo di negro sobre branco que 812 bens costeiros non é un catálogo de protección, é un catálogo de solo costeiro dispoñible para negocios baixo a etiqueta de posta en valor. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Vara. Señor Trenor, despois de darlle cordialmente a benvida, como xa lle demos na pasada semana na Comisión Segunda,
teño que falarlle da independencia do Poder Judicial e da separación de poderes. Voulle falar disto cunha cita. Controlaremos la sala segunda por la puerta de atrás. Ignacio Cosidó, portavoz do Partido Popular no Senado e xefe da Policía Patriótica do señor Rajoy entre 2012 e 2016, con todas as falcatruadas que xa sabemos e que se están coñecendo estes días. Estaba na cociña, na kitchen da Policía do Estado, dos Pozos Negros do Estado, este señor. En fin, están vostedes para falar de independencia do Poder Judicial. Señora conselleira, no BNG estamos a monte e estamos a mar, practicamos o yin e o yang, le damos a todo. Somos así. A vostede non lle gusta, pero a nós sí. Gústanos a costa, gústanos o interior. Por certo, falando de Ourense e falando de sentencias judiciais, a ver se lle acorda a vostedes facer algo polo encoro das Cunchas, que hubo unha condena do Tribunal Supremo de Xustiza ratificada polo Tribunal Supremo e non moveron un papel aínda. Cumpra con Ourense, cumpra coa Limia, cumpra co interior do país, señora conselleira, que me di? E con respecto, eu chamelle casoplón, non está mal, do señor Feijóo, non dixen que a competencia fora da Xunta, que estivesen vostedes mirando por outro lado, ata aí chegamos. O que dixen é que é mal exemplo que o líder supremo do Partido Popular queira apropiarse de 215 metros de dominio público para gozar en exclusiva dun sitio que pode formar parte do lecer e do usufruto de toda a cidadanía, por iso é dominio público. A vostede parece un bo exemplo isto? Parece un bo exemplo. E mire, moléstase vostede que lle chamemos terraplanistas e negacionistas, pero eu creo que nos quedamos curtos, porque claro, vir aquí a estas alturas, despois do que pasou ademais no interior do noso país o ano pasado, no mes de agosto, con 170.000 hectáreas queimadas, que veña aquí aínda presumindo de Galicia refugio climático, e que veña a presumir, e que é de negacionismo absoluto, de terraplanismo total, que veña a dicir que aquí estamos, digamos, resguardados do cambio climático, das altas temperaturas, porque baixaron as emisións, pero vostede non sabe que o clima é un sistema xeral que non depende das fronteiras dun cambio chegada aquí a Galiza, señora conselleira. É que estamos sufrindo as consecuencias, e non ten nada que ver refugio climático utilizado no sentido propio, que son zonas que pola súa vegetación poden baixar a temperatura e protexer dos eventos extremos, de falar de Galiza como lema turístico, como refugio climático, que é un disparate. Pero vostede dá igual, porque agora están presumindo de Galiza como tamén un refugio bélico, utilizando isto para as campañas turísticas. E que vostedes non deixan de abrallarnos. E claro, eu preguntáballe tamén por isto do cambio climático, por ese informe que fixeron as tres universidades, contratado pola Xunta no 2021-2022, que lle pedimos por artigo 9, que falaba da incidencia do cambio climático na costa galega. Aí poderíamos ter ao mellor moita luz sobre o que está pasando aí e o que hai que facer, porque tamén a lei di, a lei do litoral, que nos abstivemos, visto, ao mellor era mellor votar en contra, e non ten nada que ver con defender a transferencia, e que vostedes fan aquí uns cambalaches dialécticos impresionantes. O que pasa é iso, señora conselleira. A lei di, e as directrices de ordenación do litoral din, hai que analizar a capacidade de carga no territorio, hai que analizar a presión que hai no territorio, pero non o fixeron e resulta que xa meten a rede de establecimientos turísticos, xa meten o camiño litoral, xa meten os chiringuitos. Por certo, falando de chiringuitos que nos gustan a todos, dixo vostede que coñecía unha mariscadora que podía compensar, compaxinar con chiringuitos. Sabe por que a mariscadora ten que montar un chiringuito? Porque non pode vivir do marisqueo pola súa responsabilidade tamén, señora conselleira. Por iso a mariscadora ten que poñer o chiringuito. E claro, falounos vostede que se meten en todas as pozas. Métense en todas as pozas. Falounos vostede da baleira de Caneliñas. Eu coñezo ben porque gustame o mar, gustame a costa e veraneo cerca dali. Visitei moitas veces. Sabe que aí hai dous modelos e dous proxectos de intervención? Un público e outro privado. E cal defende o Partido Popular? Lóxicamente, o privado.
É dicir, o uso exclusivo de luxo para algúns privilexiados, mentre nós defendemos o uso público, señora conselleira da Baleira de Caneliñas, que é un gran elemento do patrimonio cultural galego. Curiosamente, hai un amigo de Rueda, empresario turístico, que está interesado nese uso privado. Sí. Ía de ganchete del cando fixeron a visita, é o portavoz do Partido Popular de C. Quere que lle dé máis datos? Sí. Miren, é que o dixeron claro, as claves da nova Lei Galega do Litoral, o blindaxe do uso turístico industrial da costa, vostedes falan claro. E remato xa dicindo que somos unha nación atlántica e mariñeira, somos moitas cousas máis. Decía Xurxo Souto que desde o mar a Coruña e Vigo son a mesma cidade, 2 pontóns dun mesmo océano. Sigamos poñendo pontóns atlánticos e interiores na construción desa gran nación que se chama Galiza. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Trénor. Moitas gracias, presidente. Bueno, pois sigan poñendo pontóns, porque quizás vai ser o único pontón que van conseguir poñer. Señorías, sobre o refugio climático, dixo moi ben a conselleira, dixo moi ben. Se somos a comunidade que máis conseguiu reducir as emisións de CO2 e somos tamén a comunidade que máis CO2 consigue absorber, pois claro que podemos presumir e claro que podemos falar de refugio climático e imos a seguir facendo. E mire, sobre o concepto de independencia e das persoas que se propoñen para as institucións independentes, podemos falar moitísimo. Vostede me dirá que unha persoa que forme parte da UPG, que ten negocios cun despacho de abogados que presenta recursos contra a administración, pois para vostede mellor esa persoa é a máis independente. Para mí non. Para mí non é unha persoa independente. E para mí, se esa persoa ten que ser ou é proposta para un posto onde se exixe máis que sexa precisamente que a independencia sexa unha virtude, creo que non é a persoa máis adecuada, non? E vostede creo que despois do que acaba de dicir tamén o comparte. Non creo que poda dicirlo moi alto, porque senón verán a UPG e dirán, oiga, como veta un dos nosos para a vicevalodía? Non, eso xa sei que vostede non o vai dicir. Pero esa, señoría, é a realidade. Claro, eu puño o foco. Esta trama, a trama eólica, claro que veo aquí o Parlamento e falamos moito dela. É verdade que eu sempre puño o foco nun socio do despacho de abogados. Pero claro, o relevante non era ese socio, o relevante era a outra socia, que é a parella desa persoa da UPG que vostedes queren poñer na vicevaloría. Señorías, francamente, creo que isto non é o perfil máis adecuado, non? Señorías, a lo siga é planificación e é protección, e a máis así se define xa desde o primeiro momento. E ademais, precisamente frente á uniformidade da norma estatal, para nós o que facemos é crear tres figuras, ou mellor dito, o que facemos é proporcionar ou diferenciar tres grandes zonas na nosa comunidade para protexer. Dámoslle a máxima protección ambiental ao 70% da nosa costa, que esa parte da costa que ten que quedarse como está e garantizar que non pode haber nada que poda afectala. Hai un 26% a maiores que é a área de mellora ambiental que para nós ten elementos que ten que protexerse e que por eso hai que recuperala. E tan só un 4% que porque xa está moi humanizada, porque pertence a entornos onde xa a presencia e a actividade humana pois é
absoluta e completa, e o que buscamos neses casos é a mellora e a reordenación e, en definitiva, humanizalo dunha forma pois correcta e adecuada. Señorías, porta de atrás, que é unha expresión que se utilizou moito hoxe daqui. Mire, por aclarar, traer unha lei a esta Cámara, e repito, traer unha lei a esta Cámara, emendala, debatila e aprobala, nunca podemos decir que é actuar pola porta de atrás. Pola porta de atrás, cando falamos de actuar pola porta de atrás, é cando aprobamos un reglamento sen vir á Cámara, sen debatilo, sen emendalo, sen facelo transparente, sen escotar o sector, entenden? Eso pode ser o que, digamos, actuar da forma de atrás. Da mesma forma que facer o debate da Estado de Autonomía, da mesma forma que aprobar orzamentos, pois non é actuar pola porta de atrás, é actuar con responsabilidade, é rendir contas ante a sociedade, ante a Cámara, que é o normal. Claro, isto facémolo aquí. Vostedes aplauden coas orellas que non se faga o debate desta autonomía, que non se leven os orzamentos e que se aproben este tipo de regulamentos que atentan contra as competencias da comunidade autónoma e que, ademais, nin son transparentes nin se rinden contas como fai a Xunta de Galicia nesta Cámara. Pero iso é o que vostedes apoian. O regulamento de costas. Pois é unha pedra máis, señorías, é unha falta de respeto tamén ás nosas competencias e autogoberno, cousa que ao Bloque Nacionalista non lle importa absolutamente nada, porque é un nacionalismo de hojalata o que vostedes teñen, e outro ataque máis a nosa xente, aos nosos traballadores, aos nosos empresarios e, en definitiva, aos galegos e as galegas. Miren, a conselleira fixo un relatorio moi importante e moi grande do que se fixo e do que se está a facer, e tamén do que se vai facer. Todo isto xa se podía haber feito, todo isto xa podía facer o Goberno Central, xa podía haberlo feito Costas, non o fixo. Pero, señorías, xa que non o fixeron, xa que houve unha oportunidade perdida, home, non se enfaden, porque agora feliciten a esta administración por ter bastante máis capacidade de eso. E, señores do Bloque Nacionalista Galego, xa dixen que o do tema das competencias, o seu non se pode entender, que non apoien a Lusilga, non se pode entender que non apoien o reforzamento das competencias en meteoroloxía, non se pode entender que aplaudan e que sexan socios dun goberno que ten secuestrado a transferencia da AP9 e a súa gratuidade. En definitiva, creo que vostedes representan o nacionalismo máis tóxico que pode haber, que é ese nacionalismo que se alegra de que as cousas sexan malas para Galicia. Pero, xa lle dixen moitas veces, vostedes teñen un problema moi grande. Vostedes son un nacionalismo ao que non lle gusta a Galicia real. Non lle gustan o que votan os galegos, non lle gusta aos nosos empresarios, non lle gusta a Administración de Galicia, que é a Xunta de Galicia, a Administración Principal de Galicia, non lle gustan os nosos gandeiros, non lle gusta os nosos montes, non lle gusta a nosa enerxía renovable, non lle gusta o xacobeo, en definitiva, a vostedes non lle gusta a Galicia real. Máis nada, e moitas gracias, señorías. Peche da comparecencia, conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático. Gracias, señor presidente. Señor Ojea, comecen por licitar o proxecto que teñen en riba da mesa e seguiremos executando máis proxectos. Non se trata simplemente de plantar árboles, sino que hai un estudio profundo coa Universidade que o Concello de Ourense ademais está de acordo e iremos paulatinamente e iso, efectivamente, pois faralle a vida máis saudable a todos os ourensáns. Señor Ojea, eu creo que hoxe o teñen que chamar para felicitalo porque menudo papelón o que tivo vostede. Supoño que lle escribirían dende Madrid, pero, meu Deus, está vostede nunha Galicia distinta a na cal nos vivimos. Señor Bará, a verdade é que minte máis que fala e cando xa un lle pregunta cousas entón volve a darlle a volta, bueno, en fin.
É certo que nós estamos moi orgullosos de Rueda porque Rueda ten moitos amigos, porque en Rueda ten moitos amigos porque goberna por maioría absoluta, señores, goberna por maioría absoluta. E polo tanto, Rueda e a xente do Partido Popular somos de fiar, podemos ir con calquera e vostedes cando os coñecen un pouquiño rapidamente lles dan as costas, pero están obsesionados vostedes con el dinero, con las inversiones. Cuidadín, cuidadín, non vai a ser que haxa que facer unha investigación, haxa que escorar, porque nós créanme que somos totalmente transparentes. Dito isto, cando o 9 de abril asinamos no Pazo de Raxoi o convenio de cesión de medios para a xestión do litoral, o presidente Rueda, ese de que estamos tan orgullosos de que o queira todo Galicia, pois afirmaba que asumíamos estas competencias dende o convencemento de que somos a administración máis cercana, que quen mellor coñece o noso territorio é mellor preparada para exercer esta responsabilidade. Cito textualmente, non se trata dun xesto político, senón dunha necesidade real. E iso é o que sigo dicindo eu a día de hoxe. Pois ben, 10 meses despois, creo honestamente que fomos quen de demostrar que efectivamente somos os máis cercanos, os que mellor coñecemos o noso territorio, os que mellor preparados estamos para xestionar o noso litoral. E aos feitos me remito. Onde antes había un reino de taifas que vostedes siguen aplaudindo, os galegos e as galegas hoxe teñen unidade de criterio e equidade territorial. Onde antes faltaba transparencia, que vexo que a vostedes lles encanta esa falta de transparencia, os galegos e as galegas hoxe teñen claridade e coñecemento de como e onde teñen que facer os seus trámites. Donde antes había unha costa xestionada a kilómetros de distancia, que parece ser que vostedes estaban a gustísimo con que eso se fixese así, os galegos e as galegas hoxe temos unha costa xestionada por nós mesmos, polos galegos e as galegas. E se falamos de xestión, eu quero expresar aquí o meu máis profundo agradecemento pois a morea de xente que fai posible todo isto, que non é pecata minuta, que foi un esforzo inxente. E aí está a Consellería do Mar, aí está a Consellería de Cultura e aí está a xente da Consellería de Medio Ambiente, así como os funcionarios que viñeron do Estado e que están traballando arreo. A todos eses funcionarios, a través dese traballo encomiable, pois ese agradecemento dende aquí. Créanme que se digo que é un inmenso orgullo ter dado esta batalla e que si ao final o resultado está sendo perseguido, que mellorar a situación de tantos galegos que viven e traballan nos concellos costeiros, darlle seguridade xurídica e permitirlles poder presumir de unha costa ben xestionada de excelencia xeradora de emprego e riqueza, ben merece a pena dedicar todas as horas do día. Presumir en definitiva dunha costa é Galicia calidade. Xa me gustaría que nesta travesía pois vostedes tenderan a man, pero nesta viaxe estivemos só uns poucos que é a gran maioría de Galicia, onde nos ofrecemos diálogo responsable e moderación, así como lealdade, outros que os teño ben preto, optan pola deslealdade, pola terxiversación, pola traición aos intereses dos galegos e as galegas e non se ruborizan. Señorías da oposición, eu non lle pido que rectifiquen o que fixeron no pasado, pero polo menos fagan algo polo presente e polo futuro. Sitúense dunha vez do lado de todos eses amigos de Rueda, de todos os que lle votaron e os que non lle votaron, que tamén vostedes intentan perxudicalos. Fagámonos valer todos xuntos, con unidade, o noso autogoberno e freemos este intento de asalto, unha vez máis, á nosa costa e esta inseguridade xurídica. Galicia ten na costa un ecosistema complexo que mellor coñecemos, por suposto, somos nós, que alberga biodiversidade única e sostén as comunidades pesqueiras e con elas debemos de estar. Non podemos permitirnos mirar para outro lado. Hoxe, máis que nunca, debemos ser guardiáns do noso litoral. Non pedimos privilexios, pedimos respeto para seguir xestionando eficazmente as nosas competencias. Non buscamos enfrontamentos, senón ferramentas para brindar o presente e construir
construir o futuro. Non queremos dividir, senón seguir construindo e desenvolvendo o benestar de toda a nosa poboación na costa. Trátase de preservar un legado para as futuras xeracións, porque o mar non ten voz, pero sí que a temos nós, dende aquí, dende o Parlamento. Tenena incluso moitos alcaldes que son da súa ideoloxía, os cales deberían vostedes respetar. E a nosa voz é a que ten que dicir con firmeza en Madrid que paralice un sinsentido e que novamente volva a imperar o sentidiño. Se eles non saben facelo, créanme que lles dicimos unha vez máis que sigan o modelo de Galicia. Moitas gracias. Gracias. Sustanciamos ora unha alteración do orde do día que consiste en sustanciar ora unha interpelación, neste caso é unha interpelación de doña Rosana Pérez Fernández do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a recuperación dos bancos marisqueiros afectados polos temporais de inicio no ano 2026. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Pérez Fernández. Grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Unha lástima que se vaya a súa compañeira poder aprender algo de marisqueo, porque do que sabe de chiringuitos de marisqueo non ten nin idea. Ben, señorías, escoiten isto que é bastante máis serio. El marisqueo gallego sufre la peor crisis del siglo. E vai un adentro da noticia e temos outro titular: producto de Canadá, Portugal, Francia ou Corea cubren el hueco del gallego. Estamos nunha situación límite, alertan mariscadoras e confrarías. Las lonjas arousanas cerraron su peor primer trimestre de año desde el Prestige. Conselleira, vostede cando se levanta pola mañá e mira o dossier de prensa que lle pasan, que pensa cando lee estas noticias? Pensa que os medios de comunicación galegos son alarmistas, catastrofistas, exagerados? Aquí hai de todo tipo de medios, exagerados, que son todos uns bolivarianos, bolcheviques, bilduetarras e separatistas que queren tumbar a conselleira do mar? Ou pensa que están reflexando, aínda que vostedes intenten agochala, unha realidade verídica e, polo tanto, debe vostede reaccionar dunha vez e poñer todos os recursos, todos, señora conselleira, para impedir que o marisqueo desapareza e o mar acabe en mans de catro. Deses amigos de Soñer Rueda dos que falaba a señora conselleira de Medio Ambiente. Mire, escoite este outro. No 2010, apenas acababa de chegar o Partido Popular ao goberno da Xunta de Galiza, as nosas rías producían, atenda ben, 1.187 toneladas de ameixa babosa, 2010. No 2025, 116,2. No 2010, producíamos 807 toneladas de ameixa fina. No 2025, 69,8. No 2010, Galiza vendía nas súas lonxas 196.780 toneladas de peixe e marisco fresco. En 2025, 106.679. Case a metade. No 2010, señora conselleira, había en Galiza, son os seus datos, xa os coñece, había en Galiza 4.000, atenda este dato, por favor, 4.123 mariscadoras a pé, en 2010. En 2025 temos 3.000, agora xa menos, a mediados do 2026, en 2025 tiñamos 3.179. É dicir, 944 persoas, 1.000 persoas
menos que no 2010 traballando no marisqueo a pé, e esa é unha das razóns polas que teñen que ir a traballar aos chiringuitos. Vostede, conselleira, cando ve estes datos, que pensa? Pensa de verdade que a crise brutal na que está o marisqueo na actualidade sigue pensando que xurdiu cos temporais deste inverno? Nós pensamos que as causas desta debacle son moitas, mas a principal é moito máis perniciosa, moitísimo máis perniciosa que os propios temporais deste inverno. É a falta dun goberno actuante, do abandono e a desconsideración cun sector sobre o que ten competencias exclusivas e ao que vostedes levan anos arruinando, desde 2010. E agora, señorías, dos autores de Plan de Competitividade do Marisqueo de Galiza por 123 millóns de euros para o 2024 e 2025, chega agora o Plan de Actuación para a Recuperación e Rexeneración dos Bancos Marisqueiros por 22,7 millóns de euros. Se no plan anterior, 24-25, disque, adicaban 123 millóns de euros e estamos como estamos, agora con 22,7 millóns de euros, con menos dunha quinta parte daquelo, pois comprenderá que moito ou prácticamente nada vai facer. O plan anterior, conselleira, o plan anterior non existiu. O plan anterior non existiu. Non estaba por escrito, non estaba escrito en ningún sitio, pedímolo polo artigo 9, nunca nos lo entregaron, nunca nos lo deron, porque, efectivamente, non existía. E o único que está no imaginario popular daquel plan de 123 millóns que anunciaron son aqueles lamentáveis e vergoñentos 500 euros que lles pagaron a cada mariscador e mariscadora na propia campaña electoral do 2024. É o único que existeu daquel plan. E este plan, señora conselleira, este de 22,7 millóns, tampouco existe. Este plan, o seu, tampouco existe. Non está escrito en ningún sitio, igual que o anterior, e vostedes anuncian que hai 19,2 millóns para axudas ás mariscadoras que non aparecen recollidas en ningún DOGA, que non existe unha convocatoria de axudas cuns requisitos clariños para poder consultalos e poder ver se se pode acceder. Isto non existe. A Consellería, que, como decía a señora conselleira de Medio Ambiente, é a máis transparente do transparente goberno da Xunta do Partido Popular, di que este plan se vai desenvolver non por medio de dogas ni publicidades que coñeza todo o mundo, non, que se vai desenvolver por medio de convenios unilaterais ou bilaterais, neste caso, Consellería, Confraría, cada unha. A Consellería saberá o que firma. Descoñecemos se todos os convenios son iguais, parecidos ou non sabemos. Bueno, e cales son as condicións destes convenios? Pois as condicións depende. As condicións depende, señora conselleira. Sí, depende porque a día de hoxe, un mes despois de ser anunciado este famoso plan, nin as propias delegacións territoriais da Consellería do Mar saben respostar as dúcias de chamadas que reciben todos os días con dúbidas, que reciben todos os días do sector con dúbidas. Tanto é así que a conselleira fixo xa unha chea de reunións tentando explicar e tentando convencer as confrarías para que asinen este tal convenio. Por certo, a día de hoxe aínda non hai nin o primeiro asinado. Nin o primeiro, señora conselleira. Para empezar, disque, porque neste tema todos son disques, non está publicado en ningún sitio, entón todos son disques, non? Para empezar, das 63 confrarías que hai no país, só 25 van ser as agraciadas en poder acollerse a estes convenios. Por qué?
Pois porque a Consellería decretou nuns casos mortaldade severa e noutros casos mortaldade moderada, pero tampouco ninguén sabe decir cais foron os criterios para declarar unha ou a outra. As axudas van ser única e exclusivamente para o marisqueo a pé. Por qué? Porque dis que o marisqueo a frote, que son outras máis de 3.000 persoas no noso país, non está afectado, cando, en moitos casos, marisquean prácticamente na mesma zona. Dis que tamén a Consellería botou contas, e que unha mariscadora traballa como máximo, durante 4 horas ao día, e que faenan como máximo 12 días ao mes. Polo tanto, por 48 horas traballadas ao mes, van recibir unha compensación de 696 euros. 700 euros, para redondear, ao mes dos que teñen que descontar o pago á Seguridade Social e co cal lle quedan 400 euros ao mes. Conselleira, vostede ao mellor non o sabe, pero mire, unha preguntiña. Vostede sabe que o ingreso mínimo vital que se cobra ahora mismo na actualidade, a día de hoxe, está por riba dos 696 euros que vostede miseramente e con toda a opacidade do mundo lle vai dar ás mariscadoras a pé, non aos da frote. Sabe que o ingreso mínimo vital está por riba disto. Ben, ademais, conselleira, vostede, se non o sabe, debería saber que o marisqueo non consiste só no tempo efectivo que se traballa nos bancos. Adícanse horas a tarefas de clasificación, de comercialización, de labores organizativas e, desde logo, moitas horas ao cuidado do recurso. E vostede iso non o computa. Por certo, a respecto da Seguridade Social, que xa ven que o Partido Popular nos vai traer á Comisión 8 este tema estrela, porque é do Goberno de España, non? De momento a Seguridade Social non é como a lei do litoral. Esa non a queren. A Seguridade Social mellora a competencia que quede en Madrid. Pois ben, a respecto da Seguridade Social, a Xunta non é quen, con este problemón que temos, non é quen nin de liderar, porque non o fixeron en ningún momento, nin de liderar as reivindicacións ao Ministerio para obter bonificacións nas cotas da Seguridade Social das mariscadoras. Nin deso se ocupou, señor conselleiro, que lle mandou, que lle recomendou as propias mariscadoras en distintas reunións, que as animou, esa era a palabra, a que presentasen individualmente cada unha a súa solicitude. Remato, presidente. Pois, señora conselleira, diante deste panorama que temos, moitas persoas deciden acollerse ás prestacións do ISM, que son arredor de 1.000 euros. Pero tampouco poden, e saben por qué, señorías? Porque para poder acceder ás axudas do ISM, a Consellería do Mar ten que decretar o peche. E para decretar o peche, a quen se lle decreta? Pois depende. Depende, como non está escrito en ningún sitio, xa se verá. Señora conselleira, nós queremos lle preguntar, con toda a seriedade que ten este tema, bueno, as preguntas tenas aí por escrito, pero basicamente queremos hoxe que nos aclare todo isto, porque non se aclara absolutamente ninguén, nin a súa propia funcionarios. Queremos que nos aclare todo isto e queremos que nos diga se vostede pensa que estas axudas van compensar realmente aos afectados por os temporais e, sobre todo, se cree realmente que van servir para algo no referido á recuperación que necesitan as nosas redes. Resposta da conselleira do Mar, doña Marta Villaverde Acuña. Grazas, señor presidente. Señorías, mire, señora Pérez, este asunto é un asunto moi serio e moi importante para que veña vostede aquí a decir que a Consellería do Mar quere confundir e ten ánimo de confundir. E, ademais, se pensamos nos mestres de confundir, de terxiversar cada unha das palabras ou cada dato, non hai que ver, non é máis que ver o ben que acaba de facer, son vostedes. Eu non teño a menor interese en competir con vostede nesto.
No que sí teño interese é en recuperar canto antes os bancos marisqueiros e poder axudar a un sector tan importante como é o sector marisqueiro para Galicia. Mire, detrás do plan que presentamos hai moito traballo realizado do que estamos profundamente orgullosos. Por iso, vou a responder a esta interpelación como o fago sempre, con datos, con ciencia, con transparencia, con coñecemento, porque vexo que vostede non sabe o que é un convenio de colaboración, e con toda a contundencia e respeto que se merece o sector. Mira, hai algo que debe quedar clara desde un principio, é que cando o BNG cuestiona a actuación que está a levar esta consellería, non solamente está cuestionando a súa conselleira, está cuestionando o traballo de todos os técnicos, de todos os biólogos, de todos os funcionarios, dos profesionais da Consellería do Mar e das asistencias técnicas das cofradías, que desde o primeiro día de borrascas, cando moitos dos bancos aínda estaban sufrindo a baixada de salinidade, cando moitos aínda non reaccionaron, tamén sobra decir que hai moitos que a día de hoxe todavía siguen sen reaccionar, pois eles xa vixillaban os sensores, estaban atentos aos rexistros dos datos, estaban cos protocolos activados e cos medios preparados. Sen obviar que se está desprezando con este plantexamento, se está desprezando e ninguneando as propias cofradías, que son as entidades titulares deses plans de explotación e as que realizan a xestión dos bancos marisqueiros afectados. E mire, a valoración do estado actual dos bancos marisqueiros é a que resulta das mostraxes realizadas ao longo do mes de marzo cunha metodoloxía científica, xa sei que iso lle queda moi lonxe do seu demagoxia, dunha metodoloxía científica rigurosa e cuns criterios obxectivos elaborados polo CIMA, polo Centro de Investigación Mariña da Xunta de Galicia, que elaborou ese protocolo tras anos de investigación sobre a fisioloxía dos bivalvos nas rías galegas. E desa valoración é de onde se establece se o grado de afectación de cada un dos bancos ten unha mortalidade que pode ser leve ou, pola contra, é moderada ou grave. Tras coñecer o estado dos recursos, o Consello da Xunta aprobou o 23 de marzo o plan para a recuperación e para a rexeneración dos bancos marisqueiros afectados por un importe de 22,7 millóns de euros. Case 23 millóns de euros de todos os galegos e galegas, señorías, para que vostede veña aquí a decir que non hai compromiso co sector. Só 3 semanas despois do fin do tren de borrascas. Baseado na ciencia, nunha base científica sólida e con instrumentos xurídicos de colaboración definidos na normativa. Eu sinto moito que vostedes a descoñezan. Ese é o ritmo que ten un goberno que realmente se preocupa polo sector. Mire, voulles a lembrar a distribución dese investimento extraordinario para 2026. 19,2 millóns para eses convenios de colaboración coas cofradías de pescadores, 1,5 millóns destinados á repoboación de especies comerciais e 2 millóns para reforzar os proxectos de restauración de biodiversidade e de ecosistemas mariños. Mire, a peza central e innovadora destas medidas son precisamente eses convenios de colaboración que vostede critica, eses convenios bilaterais entre a Consellería do Mar e cada cofradía ou cada entidade titular dese plan de xestión afectado. Como xa lles explicamos ao sector, prevese que participen desa colaboración as 25 cofradías que teñen as súas principais zonas de produción moderada ou gravemente afectada, en a que os técnicos, son os técnicos os que recomendan suspender a extracción para protexer tanto os reproductores como os individuos de talla precomercial. Pero, como xa lle dixen antes, as cofradías son as titulares dos plans de xestión e son elas as que deciden se aceptan ou non a colaboración que lles ofrecemos para recuperar os bancos. Estes convenios formalizan o compromiso conxunto do sector e da Xunta para cada obxectivo que ambos compartimos, que non é outro que a recuperación dos bancos marisqueiros. Isto non é un cheque en blanco, é un instrumento xurídico sólido, transparente, verificable e perfectamente definido, señorías. Para que darlle máis información e que vostede, xa que o descoñece, pois yo comento. As características principales destes convenios son que teñen un plan de restauración de hábitats que debe ser elaborado pola propia cofradía ou entidade titular dese plan, que mellor coñece os bancos marisqueiros e a Consellería acompaña, presta asesoramento, valida e financia, señoría. Financia, pero non impón as medidas.
As accións que se poden realizar no marco dos convenios son múltiples e variadas. Poden acondicionar e emendar o substrato, control de depredadores e especies exóticas, retiradas de restos orgánicos e inorgánicos, rareos e traslados de exemplares, compra de semente autóctona, creación de zonas de protección, vigilancia e seguimento técnico permanente. Podría estar aquí toda a mañán dicíndolle as accións que poden entrar dentro do convenio. Tamén se establece, como vostede ben recordou, unha compensación para as persoas mariscadoras que realicen traballo no marco do plan de restauración. Efectivamente, son aproximadamente 58 euros por xornada de traballo efectivo, que é o establecido para salario mínimo interprofesional para o personal eventual, señora Pérez. Por eso está definido aí esa cuantía. Os convenios, ademais, terán efecto retroactivo, é dicir, que aínda que a día de hoxe estamos tramitando, espero xa firmar, pronto xa lle quitarei esa dúbida que ten vostede, xa pronto firmarei o primeiro. Pois os efectos retroactivos irán dende a data que se suspendeu a actividade extractiva, é dicir, que aínda que se estén tramitando, os traballos xa realizados polas entidades e polas persoas mariscadoras van a ser compensados. E, ademais, tamén na súa pregunta registrada, pregunta vostede polas axudas directas ás entidades, ás propias cofradías. Pois mire, no marco destes convenios, as propias cofradías poderán ingresar para elas un 7% dos gastos directos que executen. A vixencia destes convenios estenderase ata que, en función das recomendacións técnicas, as entidades poidan recuperar a actividade extractiva. Esa vai a ser a duración dos convenios. Pero é que, ademais, a característica máis destacada dos convenios de colaboración é que, por sí mesmos, constitúen un instrumento de diálogo o máis potente que hai. Cada plan é elaborado pola propia cofradía. Non o elabora a Consellería ou o impón. En absoluto, señorías, non traballamos así. Traballamos sempre da man do sector. E non sei se agora disipei algunha das súas dúbidas ou non quere que llas disipe, señoría. Mire, vostedes acusan a esta Consellería de falta de transparencia, de non explicar con claridade as medidas e de non ter dialogado previamente co sector. O problema é que os datos desmontan totalmente o seu relato. Insinúa vostede que o diálogo co sector comezou o día despois de anunciar as medidas, pero iso é falso. Calquera que coñece como traballa esta Consellería sabe que mantemos un diálogo constante e permanente co sector. Non sei se vostede que non o sabe, ou é que o seu discurso é pura demagoxia e non lle interesa recoñecelo. O plan foi presentado ao sector no seu conxunto. O día 24 de marzo presentouse aos representantes dos pósitos xunto aos representantes das agrupacións de marisqueo e as asistencias técnicas das cofradías na sede da Federación Galega. O 31 de marzo reunímonos cos patrones maiores e cos secretarios dos pósitos de Pontevedra en Arcade, tamén na sede da Federación. O 7 de abril fixémolo na sede galega en Ames, cos patróns maiores e secretarios das cofradías da Coruña. A maiores das reunións existe un contacto permanente dos biólogos de zona, ese que vostedes deixa tamén aquí, cando di que non son capaces de resolver as dúbidas e o personal da Consellería. Reúnense, están en contacto constante coas asistencias técnicas, solventando as dúbidas que todos eles teñen, señora Pérez. Temos unha atención constante e aténdese calquer tipo de dúbida. De iso non tepa mellor dúbida, temos os mellores funcionarios. E desde as distintas unidades da Consellería temos unha canle de diálogo constante coas cofradías e cos seus representantes. En canto á pregunta que tamén rexistrou sobre as sementeiras, esta é unha das apostas estratégicas máis importantes da Consellería e vou explicar por qué. Mire, somos conscientes que dispoñer de semente é un dos principales factores limitantes no proceso de recuperación dos bancos marisqueiros. E, por tanto, a nosa estrategia para enfocar este extremo ten dúas vertentes principais. A primeira é servir de ponte entre o sector e os proveedores de semente para poder garantir un suministro estable. A segunda vertente é desenvolver por parte da Consellería dunha estrategia que faga a un sector autosuficiente na provisión de semente. Por iso traballamos en varias accións. Criadeiro do Vicedo, xa lle dixen, está en funcionamento neste mes de abril, fornecerá de semente de alta calidade xenética adaptada ás condicións das rías galegas, sen obviar todo o traballo de investigación e todas as entregas de semente que se fan desde o CIMA e desde o IGAFA, e sen obviar tampouco o apoio económico que damos á Rede Mar, esa rede que conecta ciencia co sector.
Ademais, destinamos unha partida de 1,5 millón de euros para sementeiras no ese plan de choque de 2026 a marxe dos convenios, precisamente para adquirir e distribuir semente de determinadas especies que non son sufragadas polo FEMPA. Deste xeito aseguramos a repoboación de todas as especies de interese comercial nos bancos marisqueiros da cofradías. Polo tanto, señorías, as medidas que publicamos e que estamos traballando coas cofradías nun convenio de colaboración son medidas claras, son solventes, están avaladas co rigor científico e estamos seguros de que servirán para axudar as entidades e as persoas mariscadoras a recuperar de xeito remunerado a productividade dos seus propios bancos marisqueiros. Nada máis, moitas grazas. Gracias. Réplica, señora Pérez Fernández. Grazas, presidente. Señora conselleira, vostede insistiu moito na súa intervención no meu descoñecemento, en que eu non sei, en que eu descoñezo. Só lle digo unha cousa. Dime do que presumes e direiche do que careces. Sí, señora conselleira, porque vostede presume de estar en contacto co sector. Nós tamén estamos en contacto co sector. E empezando polos propios funcionarios que non teñen culpa deste caos que vostedes montaron, non hai ninguén na Consellería do Mar, agás vostede, que saiba o que hai que facer. É máis, vostede acaba de dar agora un dato que é casi definitorio, non? Engadido a todos os que din eu antes. Vostede dixo que as axudas van ter efecto retroactivo. Non dixo desde cando, pero o relevante non é iso. Dixo que xa se vería, con outras palabras, xa se vería cando rematan. Eu voulle dicir cando van rematar. En maio do ano que ven son as eleccións municipais. Vostedes van estirar o chicle, igual que fixeron cos 500 euros, para resolver e para pechar esa convocatoria na convocatoria electoral de maio do ano que ven. E se non é, pode ser, conselleira, pode ser incluso un pouco antes, porque temos eleccións a confrarías este mesmo ano. E entón vai depender, ao mellor resulta que o prazo acúrtase ou alóngase, dependendo de que confrarías esteamos a falar. Porque, mire, descoñecemento teremos, pero xa non somos menores de idade e sabemos perfectamente como actúa e como funciona a Consellería do Mar dende hai moito tempo. E di vostede que este é un asunto moi serio. Chegou aquí á tribuna a decir que este era un asunto moi serio. Mire, tan serio é este asunto que o señor presidente da Xunta, o señor Rueda, no debate do Estado da Nación que tuvemos hai 15 días aquí, un debate que lle ocupou 91 minutos, adicou 2,2 a falar do mar, en xeral, porque a falar da crise do marisqueo adicou unha liña exactamente do seu discurso. Fíxense se era serio e que en serio o tomou o presidente da Xunta. E claro, señora conselleira, dice vostede que con estes convenios que nadie veu, que nadie os conoce, que non están publicados en ningún lado, que non... Dice vostede que se van poder levar a cabo co convenio múltiples actuacións. Pero ahora continúe a frase. Vostede dixo hasta aí, podo ler, que se van levar a cabo múltiples actuacións. Termine a frase. Termine a señora conselleira. Vanse levar a cabo, xa termino eu, vanse levar a cabo, ou pódense levar a cabo, múltiples accións neste convenio que non coliden
con outras axudas que xa teñen solicitadas as confrarías. Por exemplo, se xa teñen solicitada axuda para a sementeira, aquí non a poden meter. Se xa teñen solicitada axuda para o tema do lixo mariño, aquí non a poden meter. E así sucesivamente, co cal vaise reducindo o abano. Verdad, señora conselleira? Isto pasa por ter moito coñecemento, como ten vostede, pero por non acabar as frases. É así de simple. Ben, e por último, dice vostede que ten un fortísimo compromiso con este sector. Tan fortísimo compromiso ten, señora conselleira, que a día de hoxe aínda nadie sabe neste país por que vostedes non solicitaron a declaración de emerxencia por borrascas ao Goberno do Estado. En Andalucía, que é do seu mismo partido, xa lle dixen da outra vez que lle preguntara ao seu colega andaluz, o 17 de abril, é dicir, o viernes, 299 afectados xa empezaron a cobrar. E en Galiza ainda estamos cos convenios que nadie sabe de que van eses convenios, señora conselleira. E tanto é o compromiso co sector marisqueiro, e agora xa, sí que remato, presidente, tantísimo é o compromiso da Consellería do Mar e desta conselleira en particular co sector marisqueiro. Mire, conselleira, isto non é ningún periódico, isto é a nota de prensa do Consello da Xunta. Consello da Xunta do 6 de outubro de 2025. A conselleira do Mar, aquí presente, salienta, estou lendo textualmente, que estas achegas, agora lles conto que achegas son, confinanciadas polo FEMPA, permitirán a construción da primeira planta de cría de salmón na comunidade e 2 novos criadeiros de linguado en Cervo e Cambados. Coa posta en marcha destas tres instalacións, vanse dotar cunha axuda pública 3 instalacións de 43,2 millóns de euros do peto de todos os galegos e galegas. 3 empresas que a propia Xunta de Galiza valora que van a crear aproximadamente 150 postos de traballo, que son os que perdeu o marisqueo, nada máis e nada menos o marisqueo a pé no ano 2025. Pero estes son dos amigos do señor Rueda, entón non hai problema. Ese é o compromiso. Ese é o compromiso da Consellería e da Conselleira con este sector. Señora conselleira, isto volve a ser un anuncio, volve a ser un parche ou vai a raíz do problema? Cando van a poñer en marcha medidas estruturais que vayan a raíz do problema? Gracias. Peche da interpelación, conselleira do Mar. Mire, señora Pérez, deixe xa de terxiversar toda a información. Deixe de difundir información que non é correcta e deixe de intoxicar e de faltar a verdade. Mire, Galicia xa está declarada zona gravemente afectada por unha emerxencia de protección civil. Está declarada desde o 10 de febreiro e así consta na rolda de prensa do Consello de Ministros. Ou non se enteraron? Mire, traio aquí a nota de prensa. Vale, mire, nota de prensa de Moncloa de 10 de febreiro. Mire, leolle en castelán, se non lle importa, que eu creo que o entende perfectamente. Mire, el Gobierno abre la vía para que los damnificados por las borrascas en los últimos 3 meses soliciten ayudas para la recuperación. El acuerdo incluye determinados sucesos en Galicia y en Ceuta por tratarse de una concatenación de borrascas y por la existencia de una reiteración de episodios adversos en un corto espacio de tiempo y al tener constancias de los daños a la repoblación y las infraestructuras y servicios públicos. Entonces, ¿qué me está contando, señoría? Ese 10 de febreiro xa se activaron axudas para Andalucía e para Extremadura, que tamén as precisaban. Pero para Galicia, na liña do goberno de Pedro Sánchez, nin un solo euro, señora Pérez, señora Cele, nin un solo euro. Mire, a duración
rexeneración dos convenios. A mellor non estaba atenta, señora Pérez, pero se lle dixen que será determinada polos técnicos, será unha avaliación técnica de que determine hasta cando ten que estar o convenio activada e o banco sen extracción. E os únicos que teñen o plazo electoral na cabeza, señora Pérez, son vostedes que se lleve moito plumero, son vostedes. A vostedes o que non lles convén é que traballemos para recuperar os bancos. E mire, sobre as accións que se van a levar a cabo, precisamente son as propias cofradías que son as que coñecen os bancos. Un banco non é igual que o que ten ao lado. Son as propias cofradías en según a valoración que fan os técnicos da propia cofradía xunto coas asistencias técnicas, son os que determinan as medidas. E esas son as que se van a apoiar desde o convenio. Pero non se preocupe, tampouco sabe vostede, os convenios tamén van á páxina de transparencia da Xunta, así que non se preocupe que van a ser perfectamente transparentes, como todo o que fai a Xunta, señora Pérez, como todo o que fai a Xunta. E sabe demais, mire, as axudas para a rexeneración e lixo marino siguen activos, sabe por qué? Porque non todos os bancos tiveron unha afectación grave ni moderada, algúns tiveron unha afectación leve ou incluso algunhas non tiveron afectación. Pois claro que aí se van a seguir as axudas a rexeneración e lixo marino. Para aqueles bancos que sí están afectados, pois é tan fácil como que renuncien a eles e se mete dentro do convenio, señora Pérez. Esas accións de rexeneración, de compra de semente, de transporte de individuos, de rexeneración de sustrato, de limpeza de lixo, van no marco do convenio e van a ser financiados 100% pola Xunta de Galicia. E mire, xa está ben de demonizar a acuicultura, señora Pérez. A acuicultura é outra actividade estratégica igual que o é a pesca e igual que o é o marisqueo. Xa está ben de demonizar a acuicultura. Detrás da acuicultura viven miles de familias en Galicia, así que xa está ben. E mire, o único que lle teño que demostrar e o único que veñen aquí a decirlle e os convenios así o fan é que a Xunta de Galicia actúa da man do sector. Estamos traballando man a man con eles e eses convenios de colaboración son a mostra máis palpable. É un compromiso real do goberno galego co marisqueo e non son palabras, señora Pérez. Son 23 millóns de todos os galegos e de todas as galegas. Son técnicos profesionais, tanto da Xunta como das cofradías que están traballando todos os días sobre o terreno. Son decisións de xestión tomadas a tempo e con rigor científico, ese que vostedes descoñecen. Son moitos años acompañando o sector mentres o Estado, eses que vostedes apoian en Madrid, co que son tan mansiños, mentras o Estado mira para outro lado. Mirou para outro lado cando ni tan siquiera respostou a nosa solicitude do Goberno galego no ano 2023, cando solicitamos a declaración de emerxencia de protección civil. Mira agora para outro lado cando nin responde a nosa solicitude para que as mariscadoras non paguen a cuota de seguridade social, porque, mire, señora Pérez, o 13 de marzo a Consellería mandou unha solicitude formal ao ISM. E claro que animei aos demais, as mariscadoras e as federacións e as cofradías a que o soliciten, porque basta que eu o solicite para que a mí non me fagan caso. A ver se aos seus amigos o solicitan. Mira a outro lado, cando declara Galicia zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil, pero non nos sacan axudas, señora Pérez. O goberno galego é o que mira con ollos o que mira os ollos ao noso sector, é o que sempre arrima o ombreiro. Mire, señorías, non estamos ante problemas de competencias, non estamos ante a falta de instrumentos xurídicos, non estamos ante incapacidade técnica, estamos ante a ausencia total de vontade política do goberno de Pedro Sánchez con Galicia. Coa Galicia mariñeira, co Mar de Galicia. E a Consellería do Mar estará sempre do lado das nosas mariscadoras, con investimento, con ciencia, señora Pérez, con formación e con acompañamento real. E o goberno galego sempre dará a cara polo noso sector. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Antes de suspender o pleno hasta as 16 horas, queremos ter un recordo para don Carlos Mella, que foi deputado deste Parlamento e tamén vicepresidente da Xunta de Galicia, que hoxe nos deixou e, polo tanto, para el un cariñoso recordo. E agora si, suspendemos hasta as 16 horas.